Gañou onte o Racing de Ferrol no campo de Barreiro, a ver o que acontece hoxe nas Somozas, entre os Somozas e o Pontevedra. Caralimos, a ver o que nos conta a nosa compañeira Patricia Rodríguez Juste. Patri, como están as cousas? Que tal, Gustavo? Moi boas tardes a todos aquí dende o campo Alcalde Manolo Candocia. Como dis, preparándose os dous equipos neste último derbi galego da xornada. Neste día, pois, solleiro aquí nas Somozas, unha tarde un pouco fresca, pero, bueno, pois, en principio, totalmente perfecta para a práctica do fútbol, que cendo ambos os dous conxuntos, os técnicos agardando tamén para o inicio do partido, o campo que está recibindo algo de auga do rego artificial, porque así o pediron os xogadores para que o campo estea rápido, que se poida disfrutar do xogo, e imos ver se podemos falar nos vindeiros minutos con algún dos técnicos que están aquí falando na banda, con Estili e máis con Luisito, os dous técnicos que, bueno, están bromeando agora con o noso produtor, e xa podemos falar incluso cos dous ao mesmo tempo, se queredes, para non molestalos a moito tempo. Estili e Luisito, bueno, primeiro preguntarvos, a ver se non nos... non sei, supoño que vos levades ben cos vosos xogadores, non nos van tentar... Algún depende. Bueno, contádeme ambos os dous, estades os equipos salvados, a categoría salvada, non hai tampouco opcións de clasificaros para a fase de ascenso, si está aí a Copa do Rei. Para os que din que pois é un pouco cuestionable ese obxectivo, que supón para os Somozas neste caso esa clasificación para a Copa do Rei? O obxectivo claro é ganar hoxe, é dicir, nosotros se alcanzamos o Pontevedra é o noso obxectivo hoxe principal, non poñernos aí con 51 puntos con eles, a un equipo que é dos máis complicados da categoría, e iso é o obxectivo inmediato e único, porque aquí non podes pensar moito máis aló deste partido, desta hora e media, traballar a tope, superar ao Pontevedra, e despois para a semana outro, e si, nesta categoría non podes plantearte nada que non sea semana a semana, e ese obxectivo que temos, ou como traballamos todo o ano, e hoxe ten que ser igual. Luis, para vos, que para o Pontevedra ese obxectivo, no partido ante os Somozas, que vos quere alcanzar clasificatoriamente esa clasificación para a Copa do Rei, que queredes? Bueno, eu creo que xa o dixe moitas veces, eu creo que eu non iba a vender unha moto da Copa do Rei, porque moitas veces vendes a Copa do Rei e quedas eliminado na primeira ronda. Eu que quero quedar quinto antes que sexto, sexto antes que sétimo. E para iso temos que vir aquí e temos que gañar ante un rival que é moi complicado, que está facendo unha campaña sensacional, ten un mérito para min tremendo, e sabemos as dificultades que nos vamos a topar hoxe aquí, pero nos vimos con moitísima ilusión, porque agora mesmo o equipo pois está nunha dinámica que o resultado non nos está acompañando, non así o xogo, pero os resultados é certo que nos están acompañando, porque en Izarra merecimos gañar e perdimos faltando 2 minutos, o día dos portes e todo o mundo veu, e a semana pasada todo o mundo veu o que pasou. Este é fútbol, e hoxe é un partido de 90 minutos que vai ser en este campo moi intenso, moi duro para os dous rivais, e avisamos quen de gañar. Falando ademais con dous técnicos galegos, e que acabades os dous de renovar os vosos contratos, bueno, acaba de anunciarse a lo menos esa renovación, pois supoño que ambos os dous contentos, orgullosos de afianzarvos nos vosos proxectos. Sí, home, a nosa profesión non cabe duda que creo que é a máis difícil do mundo, non? Un entrenador que bota un ano xa é un logro, si no caso Luisito creo que é a terceira. Exacto, Luisito, terceira temporada que vivirá, a túa será a segunda. Sería a segunda, eu sempre digo, eu sempre gustame entrenar onde confíen nun, onde crean nun. Si creen en ti, pois eu encantado, non? Estar outro ano máis, un placer, esperar facelo igual de ben que este ano. Estamos falando coa presidenta, con Lupe, pero esa satisfacción tamén por este terceiro ano asinado. Sí, evidentemente, eu xa dixo, non? Para min é un orgullo, unha satisfacción moi grande que todo o Consello de Administración, a súa presidenta, o director deportivo Roberto Feas, pois, que confíen tanto en min, que non é tal como está hoxe en día o fútbol, non é nada doado, que confíen tanto nun adestrador, e tratarei a base de traballo, de saber facer as cousas ben, pois non defraudar. Nestes tempos hai máis complicado, como decías, nestes tempos os técnicos galegos que aposten por vos, non? Nos vosos. Sí, eu creo, non teño dúda de que hai un nivel moi alto en Galicia de entrenadores, pero non na segunda B, en terceira, en preferente. Hai entrenadores en categorías de abaixo, en preferente ou en xuvenís, que traballan a destaxo, teñen coñecementos, teñen enerxía,
eu creo que os clubs teñen que apostar pola materia de aquí de Galicia, porque hai moi bons adestradores e non fai falta ilos buscar fora. Bueno, son unha cousa máis xa para Stili. Esta semana falouse moito desa cuestión de que Mario Barco, xogador que xoga no Somozas, cedido polo Lugo, podía acabar a temporada no Compostela. Finalmente, aquí sigue Mario Barco, que o Lugo podía fazer. Sí, pero bueno, aí o Somozas simplemente non ten nada que dicir, nada que ver, é un xogador que quen lle paga é o Lugo, polo tanto, nós encantados de que siga, e se saíra, pois a seguir cos que temos. Aquí este equipo foi bon sin Mario Barco, foi bon con Mario Barco, eu sempre digo, non hai nada do equipo, non é encantados de que siga con nós. Bueno, Luis, para ti, última pregunta, que esperamos deste partido? Entonces, sabedes que o Somozas no seu campo, pois que non lle saen tan ben as cousas como fora, non sei se tentades aproveitar ese talón de aquí. É que se chega a salir tamén como fora, pois estábamos falando de un equipo de playoff, porque é moi difícil facer o que fixo este equipo fora da casa, que mira en que campos gañou. É un rival que ten unha columna vertebral fortísima, sabe moi ben o que xoga, ten un equipo moi ben estruturado, e iso é gran mérito del. Sabemos que vai ser un partido difícil, así o fixen ver aos futbolistas, e ver se nos sale o que traballamos durante a semana. Moitísimas grazas aos dous técnicos, moitísimas grazas por atenderos antes do partido. Sorte, que vexamos un partido. Gracias a vos. Gracias a Stili e a Luisito. Connosco agora para facer unha última aproximación que vamos ver aquí ás 7 menos cuarto, cando comece este partido. Alex Couto, noso comentarista hoxe, que imos agardar na Televisión de Galicia deste Somozas Pontevedra. Bueno, vai ser un partido xogado de poder a poder, son dous conxuntos que cumpriron o seu objetivo principal, que é salvar a categoría. O Pontevedra recén ascendido estivo a piques inclusive de poderse incorporar a posición dos 4 primeiros e xogar un playoff de ascenso, e o milagro do Somozas é para estudar, xa o dixemos moitas veces. Este é un equipo dunha localidade moi pequena, cun proxecto moi ambicioso en canto a formación, en canto ao desenvolvemento do fútbol comarcal. En ese senso, penso que o Somozas está a facer un traballo tremendamente importante. Bueno, pois así agardamos ao comezo deste partido. Aquí estaremos no campo Alcalde Manolo Candocia para vivir este Somozas Pontevedra, cos dous equipos salvados en obxectivos claros, pero coa Copa en xogo. Afortunadamente, de momento, os resultados se están acompañando. Hai partidos como do Cacereño, que aínda está na súa primeira metade, pero, bueno, esa derrota do Atlético Astorga xa é unha boa nova pro equipo compostelán, a ver o que é quen de facer o filial do Sporting no campo do outro filial como é o do Valladolid. Agora, o que nos ocupa é o partido das Somozas. Imos ir cara ao Manolo Candocia, a loita pola quinta posición entre dúas das revelacións deste campeonato. Son o Somozas e o Pontevedra, obxectivos cumpridos para ambos os dous equipos, e agora queren a matrícula de honra. Veremos o que acontece neste duelo directo. Comentarios de Alex Couto, narración de Patricia Rodríguez Juste. Todo teu, Patri. Pois que tal de novo, xa estamos de volta no campo Alcalde Manolo Candocia, cos equipos aínda non regresaron ao terreo de xogo, pero xa preparados para entrar. E se vos parece, imos coas alineacións que ambos os dous equipos van presentar hoxe aquí neste último partido da xornada, neste último derbi da xornada que vai enfrontar a Unión Deportiva Somozas co Pontevedra. Aí vemos a imaxe de Luisito, técnico visitante, o que falábamos hai uns instantes, con Roberto Valdés, o preparador físico do conxunto granate. Imos pois coas alineacións da Unión Deportiva Somozas. Con número 1 a portería vai estar o porteiro Manda Luniz, con número 2 Leuco no lateral dereito, no esquerdo, con número 3 Remeseiro, centrais Juan Rodríguez co 4, o 5 Antonio López, medio centro para Mateo García co 6, Antón de Vicente con número 8, as bandas para o 7 Queco Vilariño, o 10 Pablo Antas, Joseba Beitia con número 10 como enlace coa de media punta, e Mario Barco con número 9 como home máis adiantado na dianteira da Unión Deportiva Somozas, que dirixe Stili. Por parte do Pontevedra do Luisito, aí vemos precisamente a Stili, o técnico local. Por parte do Pontevedra, Luisito, Vincent Compani como porteiro, coa defensa con Miguel Loureiro na banda dereita con número 2, con número 3 Verdú na esquerda, centrais Pablo e Capi co 4 e o 5, con número 6 Kevin Presa, con número 8 Alex Fernández, co 7 a banda para Bello, o 10 Jacobo, con número 9 Borjas, con número 11 Hugo Rodríguez, como homes máis adiantados
do equipo que dirixe Luisito. Saltan agora mesmo ambos os dous equipos o terreo de xogo nun partido que vai estar dirixido polo árbitro López Fernández, árbitro madrileño, asistido por Carrelero Calvo e Nebreda López do Colexio Madrileño, como dicimos. Aí están ambos os dous equipos. Os aplausos da bancada, hoxe, por certo, con pouca representación da afección do Pontevedra aquí nas Somozas. É un partido que imos comentar con Alex Couto. Alex, que tal? Moi boas tardes de novo. Hola, boas tardes. Bueno, pois estamos falando do que prometen estes dous equipos con temporadas brillantes por parte de ambos dous, tendo en conta as aspiracións iniciais ao comezo de temporada, agora mesmo salvados, aínda con ese objetivo da Copa do Rei, Alex. Sí, dende logo, ambos os dous conxuntos cumpriron os seus objetivos estratégicos con suficiencia e agora teñen un premio, quizás un premio para moitos menor, pero para estes equipos penso que é un premio importante, como é a posibilidade de xogar a Copa do Rei. Lembremos que o Pontevedra é un equipo recén ascendido que durante moitas xornadas estivo pelexando por estar entre os 4 primeiros, e temos en conta que o Somozas é un equipo que ao longo da tempada estivo sempre brilando como visitante e sufrindo un pouquiño as consecuencias de afrontar un fútbol de levar o peso no seu propio campo. Pero bueno, hoxe penso que vamos a ver un partido de dous equipos de moito contraste, un equipo do Pontevedra que é un equipo estilista, por decirlo de unha maneira, e un Somozas moi pragmático. Pois aí vemos as imaxes dos equipos posando para os fotógrafos, os árbitros que xa van a ocupar os seus postos no terreo de xogo. Como dicimos, unha bancada na que hai pouca afección do Pontevedra, ainda así hai algunha representación, e a afección dos Somozas pois celebrando este que vai ser un dos últimos partidos que se disputen aquí, pero o certo é que os Somozas destes 4 últimas xornadas vai disputar 3 na casa, aí onde ten o seu pequeno talón de Aquiles, o equipo de Estili, que lle sabe moito mellor os resultados fora da casa que no seu propio domicilio. Vai haber minuto de silencio na memoria do xogador, do futbolista cadete do Muxía, que falecía onte disputando un partido. Aguantamos sobre sintonía. Pois aí estaba ese minuto de silencio e ese aplauso merecido na memoria de Abdullaye Falsek, ese rapaz de 16 anos que onte nos daba esa noticia luctuosa da xornada, esa desgraza novamente nun campo de fútbol, o falecemento dun deportista, neste caso do xoven cadete do Muxía. Aquí estaba o seu recordo no campo alcalde Manolo Candocia, e o árbitro preparado xa para o inicio. Acaba de comezar o encontro. Por certo, acabamos de pisar o terreo de xogo. En principio, varias chuvias dos últimos días. Certo que o campo das Somozas esta vez sí presenta moi bo aspecto, ¿no? Sí, pero penso que estiveron facendo un último riego a petición dos xogadores de Somozas e a drenaxe foi quasi perfecta, ¿no? Pois aí está, o terreo de xogo perfecto, dous equipos con ganas de ofrecernos bo fútbol, e comeza xa o partido. Intentaba atacar o Pontevedra por medio de Bello, pero rouboulle o balón. Ollo agora Mario Barco, que se planta diante de Vincent. Pode haber opción para Mario Barco, ainda ten diante da portería o poste. O balón de Mario Barco, que acaba petando no poste esquerdo da portería de Vincent. A primeira oportunidade no minuto, antes de cumprir o primeiro minuto de partido, e como activo aí Mario Barco a piques de sorprender nesta recuperación que facía dende o medio campo Mateo Garcías. Sí, unha xogada sorpresiva, non? Un pequeno erro en unha indecisión defensiva, e a partir de aí, pois Mario Barco aproveitou moi habilmente a súa opción, pero desgraciadamente para Somozas o balón petou no poste. Ollo, porque quere volver sorprender o Somozas. Recuperaba Mario Barco, aí quen toca é Pablo Antas. Remeseiro Pablo Antas de novo con Joseba Beitia. Joseba Beitia, ollo que le chega o lateral dereito do Somozas, Leuco, que tamén se incorpora ao ataque. O Somozas que se volve a meter na área do Pontevedra, centro. E o remate de Joseba Beitia, que acaba salvando Pontevedra. Pois segunda chegada moi perigosa a prol do equipo local. As accións vertixinosas, o Somozas é moi activado e o Pontevedra está a sufrir unha situación de
precisamente de desactivación como consecuencia da velocidade de intervención dun Somozas ambicioso. Pois aí tivo as súas mellores oportunidades o Somozas, que acaba de cumplirse agora o minuto 2 de xogo, e como tivo nas súas botas primeiro Mario Barco, que pegou nese poste da portería de Vicente, en segunda esta oportunidade precisamente que desbaratou o propio porteiro, as dúas oportunidades clarísimas do equipo local dos Somozas, que pois estábamos dicindo que non lle saían ben as cousas no seu campo e que ten que xogar aínda 3 partidos aquí antes de que remate a temporada. Recibe o xo Pontevedra a vindeira semana. Será o Celta B que visite o alcalde Manolo Candocia na última xornada da Liga, será o Cultural Leonesa. Se cadra, pois atopa o seu aliado no final de temporada, o equipo de Estilia aquí no seu campo. Agora, balón que vai ser a favor do conxunto local novamente. Vemos un pouco de vento agora que se aprezan as camisetas dos xogadores. Saben que aquí neste campo das Somozas, cando sopra o vento, pois condiciona bastante o xogo, ser un estadio pois aberto con tan só unha bancada. Así que estaremos atentos a ver se pode ser un condicionante máis do xogo. Esperemos sobre todo que o Somozas non bote de menos estas dúas accións nada máis comezar o partido, porque habitualmente este tipo de situacións con partidos máis de corrido, pois obviamente son situacións de gol, basicamente. Pois a ver se o Somozas non lamenta eses erros e se o Pontevedra se ponga o mono de traballo, como dicimos, porque semella que comezou o encontro o conxunto granate pois bastante despistado e se ven sorprendido outra vez, neste caso polo ataque de Queco Vilariño. Reclamaba que falta Queco Vilariño nesa frontal da área, pero vai recuperar de novo Somozas, moito máis metido no partido, moito máis atento a eses balóns divididos, todos os rebotes, todos os rexeites. O certo é que os están recollendo os xogadores dos Somozas. Sí, o Pontevedra está se vendo sometido a un lixeiro castigo precisamente pola presión e pola velocidade de circulación dun balón dun Somozas que se está a mostrar certamente ambicioso e sacando moito partido da amplitude do terreno de xogo. Vemos a Queco máis a Leuco moi activos na banda dereita, agora Remeseiro intentando circular pola banda esquerda e veremos a ver se o Pontevedra é quen de asentar un poquinho o seu xogo e, sobre todo, ter o balón que é unha dos seus principais activos. Inicia de novo o xogo dende atrás o Somozas a Antonio López, hoxe que nos sorprende con ese peinado o central da Unión Deportiva Somozas. E o balón que vai chegar ata Mandaluniz e vai sacar en longo o porteiro local. Aí bota o balón Mandaluniz buscando a Mario Barco, salta con Mario Barco Capi, recupera o balón o xogador cedido polo Lugo, Mario Barco, remate de novo de Mario Barco, cruzado, que atrapou con poucos problemas o porteiro visitante Vicente. Mario Barco, que foi protagonista da semana pois nos ambientes futbolísticos, pero polo que se falaba entre esa posibilidade de que Mario Barco abandonara esta semana os Somozas para recalar no Compostela para disputar os últimos 4 partidos de Liga. Lembremos, Mario Barco está cedido polo Lugo e había pois fixos ese acordo, acordou entre o Lugo e o Compostela pois a posibilidade de que o xogador rematara a sesión esta temporada no Compostela para axudar o equipo santiagués a evitar ese descenso de categoría, pero o certo é que finalmente administrativamente a Federación non permitiu ese trasvase, digamos, de equipo obxeto de cesión por parte do Lugo. O cal ten certa lógica, non? Porque non é normal que un xogador que estivo defendendo uns intereses na mesma categoría pois termine defendendo outros completamente distintos. O agora Pontevedra pode ter opción aí, a opción que tiña Borja, acaba sacando perigo os Somozas, agora Antón de Vicente. En calquera caso, eles exploraron esa opción, algún reducto debía quedar, pero finalmente foi descartada esa posibilidade de que Mario Barco pois acabara a temporada xogando no Compostela. Balón que bota de novo central Antonio, busca esa referencia continuamente ofensiva no Somozas, a referencia Mario Barco, un futbolista que ademais nese aspecto de baixar os balóns por alto pois é un gran baluarte, un gran punto a favor dos Somozas a hora de xogar con estes balóns colgados á área. E vemos que o Pontevedra, pouquinho a pouco, está a facer
co balón, ca pelota, e empeza a sentirse un poquinho máis cómodo que nos primeiros compases do partido, porque precisamente este é un equipo que se construe de redor do balón e ten necesidade de sentir o contacto continuo para evitar precisamente as acometidas tan específicas que fixo que iniciou o partido. exactamente os Somozas, con un Queco bastante eléctrico e con un pequeno desasuste entre Verdú e Capi que levou o susto á portería de Vincent neste caso. Pois máis centrado o Pontevedra, agora mesmo pelexando por ese balón no medio do campo Alex Fernández, a pelexa continúa aí o carón dos bancos e finalmente hai saque de banda a prol do equipo granate, do equipo de Luisito, a quen vemos na banda canda Estili, as indicacións os seus xogadores. Vai recuperar xa os Somozas, balón en longo, baixa a defensa do Pontevedra e ollo agora quería atacar pola banda de Bello, pero esteve moito máis atento Leuco para interceptar ese pase. Aí está Leuco, a pase atrás para Antón de Vicente, o medio centro que quería combinar con Mario Barco. A carreira de Remeseiro para evitar que se faga coa pelota Hugo Rodríguez. Pois son estes pequenos desasustes das interaccións puntuais de xogadores concretos do Pontevedra que están a levar pequenos sustos no seu traballo defensivo que habitualmente este equipo non está a sufrir, non? Supoño que a propia actividade do partido, o vento e a propia situación do xogo pois está a facer que haxa pequenas dúbidas, pero que supoño que ao longo do partido irán consolidando para amosar un sistema defensivo un poquito máis sólido que claro. Aí viamos a Luisito na banda como precisamente chama a atención aos seus xogadores e agora o centro de Leuco moi pasado ali, non había ningún compañeiro, pero ainda segue o perigo na portería na área do Pontevedra. Joseba Beitia que abre a Leuco, segue o lateral dereito dos Somozas tentando facer dano na defensa do Pontevedra. Leuco atrás para Mateo García, aí está o medio centro dos Somozas, atrasa o balón para desatascar esa zona na que agora estaba xa ben repregado Pontevedra para tentar evitar ese estarpazo dos Somozas. Os Somozas agora cedendo terreo, Pontevedra adianta líneas, quere presionar o seu rival, quere afastar a pelota da súa área, pero está de novo o conxunto verde-branco ameazando a portería de Vincent. Oye agora Kiko Vilariño, os caneos de Kiko Vilariño, balón para Leuco, subida de Leuco, centro de Leuco, de cabeza, balón que vai marchar fora, balón que lle deu de cabeza a Pablo Antas, o capitán da Unión Deportiva Somozas. Vemos un Somozas sacándolle moito partido a esta banda dereita, traballando moito polo centro os pasillos interiores para finalmente sorprender pola banda de Queco os isolamentos, os marques de ruptura de un Leuco moi incisivo. Estamos a ver pola contra a consecuencia real deste tipo de xogadas no Pontevedra, que está a ter dificultades a defender o ancho do campo en amplitud defensiva, o cal implica que os xogadores cada vez que teñen que traballar o ancho do campo teñen que facer un esforzo físico maior para chegar a tempo a finalización das xogadas, que cosa que non están a facer. El balón de novo disputado no medio do campo tras ese saque de portería, balón que volvía a recuperar os Somozas, agora con falta e o árbitro que manda deter un momento solo porque non sei que atopou aí no medio do campo, que lle vai entregar o delegado. Non apreciei dende aquí o que era o que lle entregaba, creo que algo, creo que era o spray, de marcar a liña das faltas. Algún problema para suxeitalo pois como adoitan facer, así que preferiu entregarlle o spray ao delegado de campo dos Somozas. Balón agora que lle servía Alex Fernández tentando buscar a internada do seu compañeiro, pero marchou directamente fora e vai ser saque de porta para Mandaluniz. Vemos na panorámica moi claramente o posicionamento do Pontevedra, dúas líneas de 4 con dous xogadores arriba como son Jacobo un poquinho máis atrasado e Borjas por diante, tentando presentar barreras defensivas sólidas ante un Somozas que está a alternar o xogo curto e o xogo largo, o xogo por dentro e o xogo por fora, para tratar de sorprender a unha defensa que está a ter liseiros problemas ao longo destes primeiros compases do partido. Agora hai falta a prol dos Somozas. Vemos a Luisito na banda como segue facéndolles indicacións aos seus xogadores desde que comezou o encontro. Outro ataque agora do Pontevedra. Jacobo que tentaba combinar cos seus compañeiros de ataque. Recupera de novo Somozas Antón de Vicente.
Antón de Vicente que se apoia no seu compañeiro Queco Vilariño, agora máis ocupando esa posición de medio do campo Queco Vilariño. Aí cambio de posicións nos xogadores dos Somozas, vemos tamén a Pablo Antas na banda, e agora apurando que non saíra ese balón fora Juan Rodríguez. Aplausos da bancada, pero o balón vai ser Río Pontevedra, non, cruzouse no camiño Antón de Vicente, recupera para os Somozas, Leuco, Juan. Aí está o de Cedeira combinando con Antonio López. Que moi ben Antón de Vicente facendo a cobertura e a permuta con Juan nun momento crítico, porque arriscou moitísimo e aí pois Bello estivo a piques de roubarlle o balón e enfilar a portería de Mandarluns con moitísimos metros por diante. Antón de Vicente fixo un traballo táctico certamente brillante. Bueno, segue enfadado Luisito polo que detectamos neses micrófonos ambiente que temos instalados, porque a Pontevedra non lle acaban de sair as cousas. Ollo agora ese pase de Joseba Beitia que chega sen problemas ás mans do porteiro visitante aquí nas Somozas. Estaba falando cos seus xogadores o técnico visitante que lles pide un pouco que se meta un pouco máis no partido. Certo é que Pontevedra acusou neses instantes iniciais do encontro pois certa falta de concentración que puide aproveitar os Somozas, esas clarísimas oportunidades que tivo o equipo de Stili antes de que cumpriran os 2 minutos de xogo, e dende entón pois tampouco está a haber tanto perigo, pero non lle está a gustar nada a Luisito, que a máis grande parte do xogo está se disputando no seu propio campo. Estamos a ver que o duelo entre Capi e Mario Barco está sendo literalmente gañado por los xogadores dos Somozas, e de eso estás aproveitando moitísimo Queco, que está facendo moito dano por esta banda esquerda, por esta banda dereita do ataque dos Somozas. Bello que buscaba Jacobo, tamén estaba Borjas agardando esa pelota, pero de novo cruzase interceptando o balón os xogadores dos Somozas e recuperando sempre eses balóns divididos o equipo de Stili. Xoga Joseba Beitia con Remeseiro, que xa se Remeseiro agora desa acción con Miguel Oureiro. Continúa o xogo, pase de Jacobo en longo buscando, tentaba lanzar a Borjas, o ataque de Borjas, pero había fora de xogo. Sinala o árbitro fora de xogo nesa acción, ese balón que xa lle chegaba a Mandarluns. Aí está Borjas, o dianteiro do Pontevedra, máximo realizador do conxunto granate con 10 goles esta temporada. Un pouco desasustado agora os Somozas como consecuencia desta xogada, e a partir de aquí, deste saque de banda, van volver a retornar ás posicións habituais. Balón para Bello, a incorporación de Bello nesa zona central, e Jacobo que buscaba unha vez máis a Borjas, pero o balón unha vez máis chega antes. Moito ritmo, non, nestes primeiros minutos, moita intensidade, o que fai que a imprecisión sexa pois unha moeda de cambio habitual nas evolucións ofensivas de ambos os dous conxuntos. 15 minutos de xogo, empate a 0, empates en goles no marcador. Dous equipos que nos están ofrecendo, pois como comentas, un partido dinámico e atrevido, e dos técnicos pois que lle poñen a salsa ao fútbol tamén na banda, pois con as súas indicacións moi metidos no partido todos ambos os dous técnicos, tamén os xogadores agora os da Pontevedra, así que salvan esta acción a que tentaba os Somozas a chegarse a área visitante. Bueno, con respecto aos técnicos, ningún dos dous é sospeitoso de falta de carácter. Penso que todo o contrario, non? Xente pois moi viva na vivencia do seu traballo. Sempre de pé, sempre facendo indicacións. Dende logo que sí. Neste caso agora mesmo, Stili un pouco máis relaxado, víamolo sentado no seu banco, pero certo que tal e como transcurriu o partido no que levamos visto todo agora é para estar máis tranquilo, non? Por parte
do técnico local. Aí o vemos facendo de todas maneiras esas novas indicacións, indicando os seus xogadores polo que se media que muden, que transmuten as súas posicións no campo. Sí, Nito, polo que estamos a ver está a falar moito que a súa última línea porque é onde está vendo que se están dando eses pequenos desaxustes que están incomodando o plantexamento xeral do xogo e sobre todo pois Mario Barco e Queco que están incomodando moito a un xogador como Capi e a Verdú que habitualmente son xogadores que se impoñen nun porcentaxe moi elevado das súas accións. Pois agora sí que Pablo recuperou ese balón para o Pontevedra, pero pasen longo buscando a Borjas. De novo chegou a Manda Lunis. Está Borjas hoxe pois moi abandonado nese sentido, agardando os balóns que non lle chegan. Eses balóns en logo cos que intenta conectar o Pontevedra co seu home máis adiantado. Sí, porque a verdade é que o estilo de xogo de Pontevedra está un pouco alonxado ao plantexamento que están amosándose, un fútbol moito máis elaborado, moito máis de colaborar os xogadores do centro do campo e Borjas é un xogador de desmarques de ruptura, pero para pasas en profundidade, non para loitar con dous centrais que teñen na súa parcela física un dos seus activos máis importantes, ademais. Recupera os Somozas no medio campo, Joseba Beitia con Mateo, Joseba Beitia de novo atrás agora o balón buscando apoio aí de Antonio de Vicente, de Antonio López. Antonio que combina na banda para Remeseiro. E agora o Pontevedra tentando presionar esa saída de balón dos Somozas, moi atrasadas agora esa línea de inicio de xogo do conxunto local e Antón de Vicente exercendo case de central da defensa dos Somozas. Claro, porque están a facer o que é a coñecida salida lavolpiana, non? Con Leuco e con Remeseiro moi abertos nas bandas, dándolle posibilidade aos xogadores do medio campo para poder xerar situacións de superioridade, o que pasa que o Pontevedra tamén está defendendo ben este tipo de accións. Aí está Antón de Vicente xogando atrás, acompañando os dous centrais do equipo. O balón agora, outra caída, pensamos que se marcaba Pablo. Cruzou aí un pouco o seu nocello, semella, pero sen maiores complicacións para o defensa central do Pontevedra. Remeseiro na banda ten que atrasar o balón os Somozas por mor desa presión, adiantando as líneas o Pontevedra, tentando buscar o erro do equipo de Stili. Esperamos que os xogadores do Somozas sentese cómodos ca pelota nos pés, teñen sempre un apoio perto deles, están a circular correctamente. Ese puntiño que lle falta ao Pontevedra de intensidade defensiva é o que está provocando precisamente que o Somozas se sinta cómodo nunha situación do campo en donde en circunstancias normais non debería ter esa lixeireza para xogar. Vamos, vamos. Escoitamos aí a Luisito dicindo agora isto vai mellorando. Estamos precisamente vendo como nestes últimos minutos o Pontevedra pois se mete tantos apuros como antes. Luisito está un pouco máis contento e a ver o que acontece nesta falta que vai botar Pablo, o defensa central do Pontevedra. Balón buscando a banda a Hugo Rodríguez, pero marchou directamente fora. Vai ser saque de banda agora para os Somozas. E agora sí que comeza o pressing dun Pontevedra que seguramente perto da portería de Mandalúnez vai intentar robar e traballar con moita máis intensidade defensiva. Cabeza Antonio López buscando a Joseba Beitia, Mateo. A carreira agora de Queco, carreira que neste caso na que se impón Bello, non, finalmente Queco a disputa entre os dous setes, damos os dous equipos, na que se impón agora Bello. Jacobo recupera o balón no círculo central, sai a pelealo Pablo Antas e o árbitro sinala falta a prol do Pontevedra. E reiteramos, eses pequenos erros individuais que fan que a xogada culmine ou non está penalizando un poquinho o xogo dun Pontevedra que ten intención de xogar pero que non lle están a salir as cousas, porque no momento trascendental da xogada pois sempre acontece algunha circunstancia extraordinaria. No momento en que se temple un pouquiño o xogo e se sanquen de marcar eles ao ritmo, seguramente se fagan co dominio do partido, porque a tendencia é esa, non? Os Somozas busca posicións de repliegue e con moita densidade de xogadores na zona defensiva, e o Pontevedra o que necesita é ter o balón nos pés para desenrolar o seu fútbol habitual. Xogando agora a Pablo. Sempre sae xogando Pablo. Lembremos ademais que Capio, outro central do Pontevedra, pois en principio estaba mesmo descartado para este partido por lesión.
así que pois pode ser que non este en plenitud de condicións físicas, pero sí que forma parte deste equipo titular que presentou Luisito no campo Alcalde Manolo Candocia, cando levamos disputados 21 minutos e medio de partido, e saca o balón Mandaluniz neste empate sen goles que estamos a vivir dende este campo Alcalde Manolo Candocia. Toca no medio do campo Somozas, tentando buscar as súas opcións o equipo de Estili. Agora non é tan fácil sorprender o Pontevedra. Aí vai chegar outra vez pola banda Leuco. Saiu para sacar e a pelota Kevin Presa. O entendemento entre Keiko e Leuco está sendo importante porque cada vez que interveñen eles están superar a estes dous xogadores do Pontevedra e están a xerar certa incertidumbre no traballo defensivo que en un momento determinado vai culminar, porque xa hubo dous ocasións nada máis empezar o partido, pero estamos a ver que teñen moi claro que teñen que facer. O balón agora de Keiko Vilariño que marchou fora e a pelota para o porteiro visitante. No, cruzarla no. A golpear Vincent, os xogadores xa ocupando o terreo de xogo dos Somozas. Jacobo buscando na banda a incorporación de Borjas. Borjas na banda dereita, balón colgado a área, saca Leuco. Faltaba aí precisamente esa referencia de Borjas na área, agora que tentaba era recuperar o balón. O árbitro que dá a lei da vantaxe e Antón de Vicente que se queixa desa acción con Borjas. O canario que se disculpa co xogador vigués. E Jacobo deixando constancia da súa calidade individual, fixo un control excelente. Aí está precisamente Jacobo, agora na banda dereita. O pase de Jacobo buscaba a Borjas unha vez máis, adiantouse o cedeirés Juan Rodríguez. Verdú sacou de banda, a presión dos Somozas, apóiase en Capi, aí están os defensas centrais do Pontevedra movendo a pelota. Está xogando Pontevedra dende atrás, Verdú. Combinando Verdú con Bello. Atrás, dende atrás de novo xogando o Pontevedra, Miguel Oureiro. Vemos como Pontevedra se siente cómodo xogando dende a posición, confrontando líneas para buscar puntos de superioridade por detrás da línea seguinte. Están intentando buscar neses espacios entre líneas movimentos que lles permitan triangulacións, gañando metros para chegar con certa probabilidade de éxito á zona de definición da xogada, cousa que hasta o momento Somozas non está permitindo. Estamos escoitando aí a Luisito falando unha vez máis nesa banda dende o banco do Pontevedra, hoxe aquí nas Somozas, que saca xa de portería o meta local Mandaluniz. Leuco. Balón que marcha fora de banda, vai ser saque a favor dos Somozas. E aí está o lateral dereito xe incorporándose moitísimo ataque, como é habitual, especialmente cando ve que está a ter opcións, como está a ser neste caso no partido. Sí, Leuco, un dos xogadores protagonistas deste Somozas este ano, está mostrándose un xogador moi inteligente, con moitísima proxección e sobre todo con unha cualidade innata. Elixe correctamente no momento da súa progresión. Eso é un dato revelador de que domina o seu traballo, domina o seu oficio. Oficio lateral. Estili que este ano ten pois a Leuco infalible nese lateral dereito e para o lateral esquerdo escolleu a Marco Remeseiro e aí quedou Marco Remeseiro tamén no lateral esquerdo, un xogador habituado a xogar en accións de ataque, ocupando ese posto de lateral esquerdo no Somozas. Ollo agora o ataque do Pontevedra, o balón de Jacobo, adiántase Leuco para sacarlo de diante das botas o dianteiro Borjas do Pontevedra. Aí tivo a opción o equipo granate. Continúa Pontevedra tentando a área local. Alex Fernández, apresa Alex Fernández con Keiko Vilariño, aí aparece Verdú para apoialo. Xoga agora para atrás para Capi. E como decíamos, a tendencia do partido era que o Somozas presentara moita densidade defensiva perto da súa área, mentras o Pontevedra estaba a xestionar
buscando pois ese espacio libre que lle permita o desequilibrio e sobre todo o movimento de presas. Estamos a ver un excelente trato ao balón, estamos vendo un partido de moitísima calidade técnica individual e colectiva e sobre todo estamos sacando partido a un plantexamento táctico que enaltece o traballo dos dous adestradores. Pues para celebrar esa renovación dos dos técnicos galegos, tanto de Stili como de Luisito, que esta mesma semana dábase a coñecer esa renovación. Luisito vai cumprir a súa terceira temporada como adestrador do Pontevedra, a segunda temporada na segunda división B. Lembren que chegar ao equipo Granate pois en terceira, conseguindo ese ascenso a segunda B e asinando esta temporada pois a permanencia dun xeito brillante con mesma opción durante varias xornadas de clasificarse para esa fase de ascenso. Stili nos Somozas chegaba este ano pois cun difícil papel tamén o de Stili, porque a temporada pasada fora brillante dos Somozas, a súa temporada de estrea na categoría, a que asinou Michel Alonso como técnico, e esta temporada pois chegaba Stili cun Somozas pois de futuro inmediato incerto, porque tan só mantiña 5 xogadores da anterior temporada desa campaña brillante, pero o certo é que o Somozas mesmo está a asinar mellores números que na súa campaña de estrea na categoría. Continuará unha temporada máis Stili a fronte dos Somozas e os Somozas unha temporada máis nesta categoría de bronce. Sí, a verdade que a presión que partía Stili vendo o grande rendimento que Michel fixo ano pasado cun equipo prácticamente novo e remozado era alta. E de feito nas primeiras xornadas pois pasou un mal momento, non? Porque non encontraban e non atopaban a coordinación aceitada dos novos xogadores, pero a medida que foron tendo confianza nele, os xogadores entendendo o protocolo de traballo, acabaron un nivel de rendimento que con creces superan o esperado e sobre todo superan a evolución feita xa o ano anterior. Eu penso que está aí. Hai que felicitalos a todos e penso que hai que validar este traballo de Stili, porque estivo moi alto o seu rendimento e o seu entendemento de como tiña que xestionar este grupo. Pois non hai mellor proba dese bo traballo que a clasificación e a renovación no equipo. Mostra desa boa sintonía que existe no club. Oye, agora este pique entre Bello e Pablo Antas. O pequeño enfrontamento entre os dous. Bello que se queixa do golpe que lle deu Pablo Antas. Mario Barco que fala con él. Agora falan entre os dous e xa está resolto o problema. O árbitro que se van a gloria dos feitos e tamén o público que aplaude, que se celebra que queden esquecidos pois eses lances do xogo no campo das Somozas. 29 minutos a piques de chegar a primeira media hora de xogo, non temos goles, pero estamos a ver a ter un bo partido, un bo fútbol hoxe entre a Unión Deportiva Somozas e Pontevedra, buscando a clasificación para a Copa do Rei en xogo. O Somozas que quere ocupar o posto do Pontevedra na clasificación. Pontevedra, lembremos que comezou esta xornada con 51 puntos, 48 ten os Somozas. Así pois unha vitoria local hoxe igualaría os puntos de ambos os dous equipos, e unha vitoria visitante poría o Pontevedra nunha situación moi boa para clasificarse para esa Copa do Rei. Está a ter en vilo os dous centrales do Pontevedra e a súa capacidade para o corpo a corpo e para a loita aos balóns aéreos é tremendamente eficiente, porque unha soa acción mandou polo chan aos supostamente máis fortes xogadores do Pontevedra, que son os dous centrais. Oye, agora o Pontevedra que se defende atrás. Estaba vendo os resultados da xornada, non sorrín no sentido de tentar avanzar na clasificación a estes dous equipos, porque os rivais máis directos do Pontevedra, os dous equipos que están por riba na clasificación, tanto Burgos como a Cultural Leonesa, gañaron os seus partidos. O Guijuelo, que é o equipo que está entre o Pontevedra e os Somozas na clasificación, empatou o seu, o sea que si os Somozas podería avanzar na clasificación, o Pontevedra se gaña, mantería a igualdade co Burgos e a Cultural Leonesa igualados a puntos, cando despois deste encontro, desta xornada, restarán aínda 3 partidos de Liga, aínda pois un final de Liga bonito que van ter, sen dúbida, os seguidores do conxunto Granate. É unha Cultural que penso que terá que enfrentarse con bolos dous, co cal
pois terán que xogar esos puntos tamén entre eles, e unha das opcións para acceder á Copa del Rei pasa por aí. Exactamente, a cultura leonesa que agora mesmo pois marcaría ese sexta prazas, que son as 6 que en principio clasifican para a Copa do Rei. Pode haber unha sétima praza tamén en función dos puntos que se acaden nos 4 grupos da segunda división B. Pode haber unha sétima praza, pero 6 si son os clasificados para disputar unha Copa do Rei, que pois premio de consolación ou non, porque tamén é unha importante inxección económica que poden dispoñer os equipos que como pois ambición de avanzar na Copa e conseguir pois un rival de entidade. O Racing de Ferrol mesmo esta temporada estivo a nada de xogar co Fútbol Club Barcelona. Desde logo, é un partido deste é todo un acontecemento, non? Para este tipo de equipos que en un momento dado pois inclusive lle pode solventar o presupuesto económico dunha tempada. Exactamente, pois a ver se conseguimos algún dos equipos galegos que se clasifiquen. O Racing de Ferrol xa está, por suposto, por esa clasificación para a fase de ascenso a segunda división, ainda que o premio que busca o Racing de Ferrol será precisamente ese ascenso a segunda tan desexado que está buscando nas últimas temporadas. Ollo a chegada de Keko Vilariño, saiu Vincent, o porteiro visitante, sacoulle a pelota Keko Vilariño, ataque dos Somozas. Agora queixase Jacobo de falta e o árbitro di que si que hubo recuperación de pelota que facía os Somozas. E novamente unha pequena indecisión de Capi fixo que bueno, o susto pois chegase novamente á área do Pontevedra, non? Facendo un pequeno inciso no partido, penso que este é un partido de fortalecementos colectivos de ambos os dous conxuntos, pero en ambos equipos hai xogadores con matizacións e puntualizacións individual que están tendo incidencia. No Pontevedra, Jacobo que está a facer un clinic do que é a xestión do balón e da xestión da técnica individual, e polo Somozas, pois un Antón de Vicente que está a ser o dominador do espacio, sabendo en cada momento que o espacio ocupar, como facer a axuda defensiva ao compañero de turno, equilibrando en cada momento, en cada circunstancia, o xogo do seu equipo para evitar precisamente que eses espacios úteis, esas zonas activas de xogo, pois sesen relevantes para o equipo rival. 33 minutos pasados de xogo. Malia ese despregue de fútbol, dese despregue futbolístico que nos están a ofrecer os dous equipos, non temos goles no marcador. Ainda que si houve esas opcións claras, especialmente as do comezo do partido por parte do equipo do equipo local aquí no campo das Somozas. Balón agora no medio do campo, quen o controla é o equipo Granate. Aí está o pase agora orientado, cruzando o campo, buscaba a Bello, pero anticipouse Leuco. Xoga os Somozas con Mateo García, combinando con Joseba Beitia. Joseba Beitia e a pugna con falta por parte de Miguel Oureiro. Joseba con Mateo García, que vai buscar a Leuco, pero estaba Bello. A pelexa de Leuco con Bello deixa marchar xa o xogador, o centrocampista do equipo Granate. Capi. Xogadores moi xóvenes en ambos os conxuntos tendo moito protagonismo. Miguel Loureiro, sobre todo Kevin Presas no Pontevedra, e Juan Rodríguez no Somozas, amostrando que están para unha proxección futura moito máis ambiciosa que esta segunda B. Hai canteira e hai grandes valores aquí xogando sobre este céspede. Agora dende atrás Verdú para o Pontevedra con Bello. Bello atrasa de novo para a defensa do equipo Granate. Capi mirando con Pablo. Durmindo agora mesmo o balón o Pontevedra, buscando esa opción de pase. Tenta polo círculo central o pase á banda. Balón, pase moi desviado que marcha directamente fora. E vai ser saque de banda pro do equipo local. Pontevedra está tentando superar cada línea, utilizando os espacios entre líneas que hai justamente entre todas as disposicións defensivas que plantexa o Somozas. O que pasa que necesita tempo e necesita máis toque, máis evolución ofensiva para cadar o seu objetivo.
aspecto que o Somozas non lle está a permitir, porque en cada situación de balón, como estamos a ver, está tratando de xenerar unha superioridade posicional. Oye, agora Miguel Loureiro, ataque do Pontevedra por banda, Hugo Rodríguez ao centro, Hugo Rodríguez, recolle Manda Luniz, recolle o porteiro local, moi seguro na súa portería dende que comezou o partido, e diría eu durante toda a temporada. Sí, un dos baluartes deste equipo, non? Foi o que lle deu calma a esa última línea defensiva e primeiro atacante, ademais, como acabamos de ver con estes saques en longo, en donde Mario Barco está exigindo constantemente que o tomen como referencia para provocar a segunda acción que lle permite a línea de centrocampistas do Somoza pois sorprender o traballo defensivo do Pontevedra. Se falamos de estatísticas goleadoras, ambos os dous equipos van moi parellos esta temporada. Ao longo destas 34 jornadas disputadas, goles a favor 35 Pontevedra, 35 tamén os Somozas, goles en contra 33 o Pontevedra, 32 os Somozas. Pois prácticamente un calco, non, de estadístico. Cun matiz, ambos os dous xogan de forma diferente porque teñen xogadores diferentes. É obvio que os plantexamentos tácticos de ambos os dous conxuntos varían, pero os rendimentos acadados son moi similares. Agora que puido recuperar a Iqueco Vilariño. Se botamos unha ollada despois o que os partidos disputados ao longo da xornada, destacar dos Somozas o que vimos falando, esa fortaleza do equipo fora do seu campo, esa alta rendibilidade que está a xacar nos partidos fora da casa, con moitos mellores números que no seu propio terreo de xogo. E no Pontevedra destacar esa excelente primeira volta que fixo o equipo de Luisito Malia. Ese inicio de temporada un pouco dubitativo, certo que despois empezou a enlazar bons resultados, ata acabar a primeira volta con 10 vitorias, 4 empates e só 5 derrotas que lle permitían pensar pois nesa fase de ascenso que finalmente non conseguiu chegar. Bueno, Luisito foi moi claro en todo momento, non? Cada vez que se falaba de fase de ascenso e de obxectivos máis aló da permanencia, tiña unha reacción clara de cal era a situación actual do Pontevedra. Eu penso que moi acertado e moi axeitado porque... Pero certo que pasaban as xornadas, primeira volta acabas na posición en que acabas e lóxicamente pois era para pensar nesas cotas maiores que por que non podían ser. O que pasa que hai lóxicamente os adestradores son os que máis loitan por manter os pés no chan, non? Hai que contextualizar un poquinho, non? Porque realmente o Pontevedra é un equipo recén ascendido que non pretende eso tampouco, pero sí seguramente nun curto prazo esteñan con interese de poder voltar outra vez a unha categoría de plata que penso que se asusta perfectamente a unha cidade como Pontevedra e un club da cultura e da evolución histórica dun equipo que é representativo como que máis do fútbol galego. Pasoulle o Racing de Ferrol no seu ascenso tamén cando regresou á segunda división B, despois dunha temporada brillantísima en terceira como campeón, rematando como campeón e batendo todos os... Chegou á segunda división B, tamén clasificouse nesa primeira temporada para a fase de ascenso. Podía pasarlle tamén o Pontevedra, neste caso pois queda aí as portas, porque o certo é que os 4 equipos que se clasificaron para esa fase de ascenso realizaron unha temporada moi fiable, moi regular e sobre todo con brillante final, aínda sen coñecerse quen acabará como primeiro. Parte en vantaxe, por suposto, Racing de Ferrol con eses 71 puntos, pero os seus perseguidores que non fallan, hoxe volveron gañar tanto o Racing de Santander como o Tudelano. O que sí pois tropezou foi o Logroñés, que queda podría quedar descartado xa nesa loita polo primeiro posto, pero o Racing de Santander e Tudelano seguen apretando. O Tudelano vai a segunda volta que está a realizar e o Racing de Santander pois que aínda ten que visitar a Malata dentro de 15 días. Ese sí que vai ser un partido pois tremendo, que se vai vivir, atención, que se vai vivir na Malata seguramente na disputa dese primeiro posto. Ou quen sabe, se cadra o Racing de Ferrol deixa o traballo feito antes, pero seguro que vai ser emocionante este final de temporada na segunda división B. Mentres estes dous equipos, o Pontevedra e a Unión Deportiva Somozas, buscando mellorar a súa clasificación e meterse na Copa do Rei. Recupera Mario Barco para os Somozas, toca Leuco agora,
Adiántase Leuco, supera os seus rivais. Aplausos dende a bancada para o lateral do equipo local. Deixa o balón para Mario Barco, este con Pablo Antas. Aí está Remeseiro na banda, o ataque dos Somozas. Olha Remeseiro, disparo de Remeseiro. Reclama penalti Mario Barco. Pablo Antas, o capitán, que tamén fala co árbitro. E imos ver esa acción, o saque de esquina a prol do conxunto local. E a ver se podemos ver repetida esa acción que reclamaba o dianteiro dos Somozas. Agora o balón xa está en xogo. Saque de esquina non, era saque de banda prol do Pontevedra. É difícil, non? Que lle fagan caso a Mario Barco neste caso. Toca Leuco. Intenta despexar a pelota ao Pontevedra. Aí está de novo Joseba Beitia. Joseba Beitia que lle saca a pelota a Pablo. Joseba Beitia, Pablo Antas na área. Non conseguiu controlar esa pelota. Escapouse entre os pés. E a ver se vemos a repetición agora. Si esa repetición do penalti que reclamaba Mario Barco. Pase de Remeseiro. Nesa acción xa vemos a caída de Mario Barco. Queda moi claro o que reclamaba Mario Barco e Pablo Antas ao árbitro. Certo que o colexio lo tivo ben claro e non sinalou ningún tipo de falta nesa acción na área do Pontevedra. Estamos achegándonos xa ao tempo de descanso no campo das Somozas. Estamos no minuto 42 e medio e o ataque de novo dos Somozas. Aí está o equipo de Stili. Hai falta sobre Joseba Beitia, que queda tumbado sobre o céspede o carón do banco visitante, onde Luisito novamente está un tanto alporizado. Joseba Beitia, que regresa ao terreo de xogo, vai poñer o balón en xogo. Lateral esquerdo, Marco Remeseiro. Vemos como Somozas acumula músculo na frontal para tratar de sacar ventaxa nesta xogada. Vemos como xogadores como Antonio e Mateo se incorporaban para sacar partido desta unha das últimas opcións que van ter para xenerar ataque na primeira mitade. Saque de banda para os dos Somozas. Aí está Leuco. Leuco que olla para os seus compañeiros na área. Vai combinar con, neste caso con Queco. O árbitro sinala que o balón corresponde ao equipo granate. Saca xa de banda o Pontevedra. Balón que tocaba Alex Fernández. Recupera de novo Somozas. Agora faise con el o Pontevedra. Hai falta sobre Jacobo. Sinala o árbitro esa falta táctica que provocaba Mateo Garcías. Conduce o balón Pablo. O defensa central agora case exercendo de lateral dereito do Pontevedra. Balón que saca os Somozas. Vai recuperar de novo Pablo. Pablo que lle envía buscando o ataque de Borjas. O árbitro sinala fora de xogo ou falta de Borjas nesa acción. O certo que balón que favorece o equipo local aquí nas Somozas. E estamos chegando xa ao minuto 45 de xogo deste primeiro tempo. Sen goles neste partido que comezou ás 7 menos cuarto da tarde. Sen goles, pero con bo fútbol e con bons detalles técnicos os que nos están a deixar ambos os dous equipos. Este ano que vivimos neste campo todos os asentes meteorolóxicos posibles os temos sol. Sí. O sol que brilla aquí nas Somozas, iluminando este campo alcalde Manolo Candocia, no que se acaba de asubiar o remate do primeiro tempo. Os xogadores que se retiran xa para o túnel de vestiarios. Luisito que marcha falando co seu asistente Roberto Valdés. Aí está tamén Stili. Os xogadores, algún deles va falando entre eles na retirada do terreo de xogo. Remata este primeiro tempo sen goles, Alex, pero con boas sensacións as que nos están a ofrecer os dous equipos. Sí, estamos a ver un bon partido, dous equipos que están respetando moito o seu plantexamento estratégico, con pequenos desequilibrios en momentos puntuais. Destacaría o traballo de na banda dereita do Somozas, a coherencia táctica de Antón de Vicente e por parte do Pontevedra o traballo impagable de Jacobo
o saber estar de Kevin Presas, esas pequenas dúbidas na última línea, sobre todo de Verdú e Capi, que están a declinar un pouquiño polos puntos o rendimento xeral do partido cara aos Somozas, pero seguramente no segundo tempo isto será axustado e decir claramente que o Pontevedra está tentando levar o seu xogo, o seu ritmo de xogo, o seu plantexamento futbolístico polo camiño habitual para gañar este partido. Estamos vendo aí as imaxes máis destacadas, as xogadas máis destacadas deste primeiro tempo, que comezaba con esas dúas chegadas moi perigosas do Somozas á portería que defendeu Pontevedra, cun disparo mesmo de Mario Barco, recén comezado o partido, que petou no poste esquerdo da meta visitante. Esta pequeña lea que tiveron Pablo Antas e o bello xogador do Pontevedra, que rematouse en maiores consecuencias, e aí a acción na que nesta última incorporación no ataque dos Somozas, como dicimos, as ocasións máis destacadas do partido, esas dúas primeiras intervencións dos Somozas, o Pontevedra polo de agora sen excesivo perigo, chegando á área local, pero cun partido aínda moi aberto, o que estamos a ver vivindo con moita intensidade por parte dos dous equipos e dos dous técnicos na banda. Con estas imaxes marchamos neste tempo de lecer no campo Alcalde Manolo Candocia e regresaremos cando vaya a dar comezo o segundo tempo deste Unión Deportiva Somozas Pontevedra, que deixamos momentáneamente co empate sen goles. Grazas, Patri. De momento 0-0. Custa moito marcar nesta xornada no grupo primeiro da segunda división B. De feito, Cacereño Arandina, partido que está no minuto 78, segue con empate a 0 e, desafortunadamente, pros intereses dos equipos que están pelexando por manter a categoría, si houbo gol nese Valladolid B 0, Sporting B 1, marcou Jaime, partido que tamén está no tempo de descanso. Nos imos a facer unha pausa, voltamos de contado coa segunda metade deste Somozas 0, Pontevedra 0. Cara a Somozas, non houbo goles na primeira metade, como dicimos, está a goles, a ver se os vemos na segunda metade deste Somozas 0, Pontevedra 0. Voltamos cos comentarios de Alex Couto, narración de Patricia Rodríguez Juste. Estamos de volta no campo Alcalde Manolo Candocia das Somozas. Vai comezar o segundo tempo do partido que está a enfrontar a Unión Deportiva Somozas co Pontevedra Club de Fútbol. Os dous equipos que regresan ao terreo de xogo. Saúdos entre vellos coñecidos sobre o campo. Sen goles rematou a primeira parte, pero deixándonos un bo gusto polo fútbol, o que nos están a ofrecer estes dous equipos hoxe aquí no campo Manolo Candocia, Alex, con ocasións moi claras, ademais desde o primeiro tempo, especialmente para o equipo local. Sí, a verdade é que o primeiro tempo foi moi dinámico. O equipo local nos primeiros minutos tivo as súas oportunidades de marcar gol como en pequenos desajustes defensivos do Pontevedra, e ao longo do partido pois o peso da posesión da pelota estivo máis no lado do equipo do Lérez, pero en contragolpes os Somozas amosouse pois perigoso. Destacar un detalle que sempre acontece nas Somozas é que a xente de aquí sempre nos trata con moitísimo cariño e as señoras sempre nos traen café e moitísimas cousas que nos fan pasar o tempo de lecer pois moi rápido. Pois sí, vámoslo agradecer ese catering especial que presta os Somozas, pois os que vimos aquí a traballar, e os equipos sobre o terreo de xogo tamén despois dese pequeno descanso nos seus vestiarios, os técnicos tamén. O sol marchou das Somozas para comezar este segundo tempo, imos ver se regresa. Vento, pois vemos que segue soplando, pero con pouca forza, con escasa forza. En principio non condicionou o xogo no primeiro tempo. Imos ver o que acontece nesta segunda parte, na que semella que tampouco hai trocos en ambos os dous equipos, aínda que xa empezan a aquecer os suplentes, tanto da Unión Deportiva Somozas como do Pontevedra. Lembremos que por parte dos Somozas Stili aínda ten no banco a Manu, porteiro suplente, máis a Adrián, a David Añón, a Dani Pedrosa e a Quique Cubas. Por parte do Pontevedra, Luisito, que hoy estamos escoitando como falaba cos seus xogadores para que Kevin Presa poña o brazal de capitán. El Luisito que ten no banco dos suplentes, o porteiro suplente Edu, e máis a Bruno, a Anxo, a Pedro García e a Mourinho. Eses son os xogadores que poden optar a xogar algún minuto no segundo tempo do partido, que vai comezar en breves instantes. Xa están os xuíces asistentes nos seus postos e o árbitro sinala o comezo desta segunda parte
no campo das Somozas. Imos ver se agora si chegan os goles. Comeza os Somozas apretando unha vez máis como sucedera no comezo do partido. Os Somozas que sorprendían nos primeiros instantes, esas primeiras chegadas nas que estivo a piques de marcar os poucos segundos de comezar o encontro. Mario Barco, lembremos que disparou o poste da portería visitante. Despois tamén tivo a súa gran oportunidade Joseba Beitia. Finalmente non houbo goles. E a ver agora neste saque de esquina que vai executar Antón de Vicente para os Somozas. Antón de Vicente que colga o balón na área, tocou de cabeza para despexar Jacobo e vai de novo a saque de esquina a prol do equipo local. Moitos contactos na área pequena, moita acumulación de xogadores no primeiro pau, que é unha tendencia, esta é unha moda no fútbol español esta tempada. Veremos a ver si... Vemos a acción na que pedía posible penalti Antonio López. A caída de Antonio López, o árbitro estaba moi preto da xogada, non sinalou nada. Antonio López queixábase, agora xa estamos en directo neste saque de esquina. Tocou de cabeza Pablo Andas, despexa o Pontevedra, agora problemas para o porteiro visitante. O balón marcha lonxe da portería, pero segue favorecendo o equipo local. Que a ver se algún dos adestradores se queren explicarnos o porqué desta insistencia, non, de apostar sempre os saques de esquina no primeiro pau, e que nos abran accións de aprender un poquinho máis. Saque de banda de Leuco combinando con Pablo Antas, balón que vai favorecer agora o Pontevedra. Ese saque de banda para o equipo del Luisito. Sacou xa o equipo Granate. A disputa polo balón no medio do campo vai recuperar de novo Somozas. Leuco, balón que tentaba pasarlle o seu compañeiro Pablo Antas, pero que chegou sen dificultade ao meta visitante. Nese balón que servía Leuco, si semellou que sopraba un pouco o vento, que favorecía que o balón chegara pois tan facilmente ás inmediacións do porteiro visitante. E sai de novo o sol nas Somozas. O sol que agora está moi baixo pode condicionar tamén o xogo dos equipos, neste caso condicionando o xogo dos Somozas, que é quen vai ter o sol en contra nesta segunda parte. O vento tamén, polo que se ve, en contra, que pode condicionar un pouquinho, sobre todo as evolucións deses contragolpes tan esporádicos e tan veloces que tentan un momento determinado. Creo que o vento está a favor dos Somozas. A ver, está por rachas. Estamos aquí confundidos con esa Da a sensación que o vento vai, se falamos de estas condicionantes meteorolóxicos, digamos, pois o vento creo que vai soprar a favor dos Somozas, o sol na súa contra. E o Pontevedra pola contra, pois vai ter o vento en contra, ainda que non sopra moito, e o sol pois que non lle vai molestar. En principio moito equipo visitante. Aí roubou esa recuperación de balón de Jacobo. O ataque do Pontevedra, o disparo de Jacobo. Sacou Antonio López. Puxose diante de Jacobo para evitar o remate. O disparo do xogador de Pontevedra. Aí está Jacobo. E o saque de esquina que favorece o saque de esquina prol do conxunto Granate. Trabucouse porque tiña tres alternativas. Unha moi clara na banda esquerda, en donde dividindo e pasando deixaría o seu compañeiro, neste caso Bello, solo diante do porteiro Mandaluniz. Pues aí está o saque de esquina que vai botar xa o conxunto Granate. Balón colgado que toca de cabeza Capi. Tocou agora Antón de Vicente para enviar de novo fora do terreo de xogo. Vai ser de novo saque de esquina prol do equipo de Luisito. De novo Bello vai executar este lanzamento dende a esquina do campo. Avanza Borjas tentando un pase en curto, pero o amago de Bello, efectivamente. Bello que combina con Borjas. Bello que abre a súa posición. Borjas pode sorprender na área dos Somozas. A quen sorprendeu foi o seu propio compañero. Remate de Jacobo. Agora sí, con acerto remate de Jacobo, pero que chegou ás mans de Mandaluniz. Puido sorprender Jacobo nesa a acción de combinación entre los saque de esquina. Oye agora Borjas na área. Leuco, balón Juan Rodríguez. Jacobo rematando unha xogada que estaba preparada para que Pablo, neste caso, fose quen finalizar a acción, pero bueno, un central hai que recordarlle que dentro da área, cantos menos controis, mellor.
eso condicionou un pouquiño a finalización que permitiu, por outra banda, que Jacobo tivese opción de ese remate final. O balón agora que para os Somozas, saca xa dende atrás o defensa central Juan Rodríguez, balón que toca Mario Barco na área do Pontevedra, sen problemas para que o recolla o porteiro Granate, que vai iniciar xa a xogada, pero o equipo de Luisito, tocando cos pés, vai presionar o capitán local Pablo Antas, saca xa Vincent, o balón que lle chega no círculo central a Mateo García, aparece Jacobo que está tocando casi todos os balones deste segundo tempo, e aí se avanza o xogador do Pontevedra, remate e o gol. O gol do Pontevedra marca Borjas, a celebración do técnico visitante Luisito, e o gol de Borjas que chega no minuto 51 de partido, adianta o conxunto Granate no campo das Somozas, nesta segunda chegada con perigo do equipo visitante do equipo Granate. Aí está a celebración de Borjas, o máximo goleador do conxunto de Pontevedra, que acaba o seu 11º gol esta temporada. Borjas, despois da acción persoal de Jacobo, sen dúbida, o traballo de Jacobo, imos ver xa a repetición desa internada de Jacobo, como lle deixa despois o balón a Borjas, e o remate de Borjas directo á rede da portería que defende Mandaluniz. O factor diferencial de Jacobo permitiu en primer lugar robar o balón e a partir de aí pois facer un traballo brilante que deixou a Borjas neste caso pois en disposición perfecta para facer un remate asustado, moi asustado ao Pau, neste caso dereito da portería de Mandalúnez, e destacar novamente o traballo de un Jacobo que está a entender perfectamente a secuencia de xogo na posición na que está a desenvolver o seu traballo. Estábamos dicindo que por Jacobo estaban a pasar todos os balóns do Pontevedra, chegando con perigo a área dos Somozas este segundo tempo, e así foi como chegou esa oportunidade para o equipo Granate, e o remate de Borjas para adiantar o conxunto visitante no campo das Somozas, para que Borjas anotara o seu 11º gol esta temporada, distanciándose así na táboa de máximos realizadores do Pontevedra Club de Fútbol esta campaña. Ollo agora o disparo Mandaluniz, o remate de Verdú, que obrigou a aplicarse a Mandaluniz. Disparo que imos ver xa na repetición, disparo de Mandaluniz, perdón, disparo de Verdú, que atrapa o porteiro local Mandaluniz. E veremos a ver cal é a reacción agora das Somozas, que vai ter que dar un paso adiante si quere revertir a situación deste partido, porque estamos a ver que nestes primeiros intres da segunda mitad o Pontevedra estás a sentir cómodo co balón, estás a sentir cómodo a traballar esos espacios entre líneas, e sobre todo o marcador a favor vai ser quen de xestionar a pelota dun xeito que vaya pasando tempo e buscando ese espacio libre que lle permita ser desequilibrante, que os Somozas vai ter que incrementar o seu ritmo ofensivo, dar un paso adiante estratégicamente e ocupar espacios nos que habitualmente non se siente cómodo. Oye, agora de novo contragolpe do equipo Granate. O traballo de Juan Rodríguez e o árbitro que con falta, que tentaba evitar esa progresión do conxunto visitante. Falta de Juan Rodríguez nun partido no que polo de agora non amosou ningún cartón o colexiado madrileño López Fernández. Este é un campo donde se caracteriza precisamente polo trato deportivo, non, dos xogadores. Os Somozas é un equipo que se caracteriza precisamente por ser un equipo moi deportivo. De feito, o que acumula son xogadores que apercibidos de sanción, que seguen o borde da sanción, pois agora mesmo ten 6 futbolistas no campo que se recibe un cartón, serían sancionados, pero que algún deles, Antonio López, creo que leva máis de 20 partidos con 4 cartóns. O Caldí, pois, o saber estar, non? Exactamente, un defensa central, falamos dun defensa central que ten moito máis mérito, non? Que aguante tantísimo tempo, pois iso, con tan só 4 cartóns sen ser amoestadaísta, precisamente, sen ser sancionado. Antonio López, o defensa central dos Somozas, xogador de Betanzos, veterano, pero coidando o balón e coidando o fútbol e tamén os seus rivais. Xogador con moito coñecemento e moito oficio da súa tarefa principal, non? Ollo agora a internada de Bello para o Pontevedra. Bello que quería combinar con Alex Fernández, o balón que recupera os Somozas.
A carreira agora de Joseba Beitia na banda dereita. Presión dos futbolistas visitantes de Capi. Hai falta de Capi, sinala o árbitro. Falta de Capi sobre Joseba Beitia, que queda tumbado sobre o céspede. Vemos a repetición de esa acción de Capi, que sí que acaba pisando o pé a Joseba Beitia. Se sacou o conxunto local. Ollo que acaba de facer Juan Rodríguez. Detalle do defensa central dos Somozas. Falabas da xuventude dun destes valores como de Juan Rodríguez. E detalle técnico que acaba de deixar o futbolista de Cedeira. Ten argumentos futbolísticos, ten capacidade de liderazgo e ten atrevemento, non? Penso que é un xogador a ter moi en conta de cara a un futuro, porque estáse a mostrar pois con unha capacidade para resolver problemas a tan curta idade tremendamente eficiente. O traballo de Juan Rodríguez, estamos a destacar neste segundo tempo eses dous defensas centrais dos Somozas. Falábamos antes da veteranía de Antonio López e o seu carón a quizáis o máis novato Juan Rodríguez nesas lides, pero que tendo un veterano ao seu lado seguro que o traballo é máis sinxelo e o que está a madurar Juan Rodríguez como defensa central dos. Saca agora Pablo Antas o balón buscando a Mario Barco. E o Mario Barco na área, pode revolverse Mario Barco. Vai combinar con algún dos seus compañeros. Joseba Beitia, chega tamén Leuco. Leuco na área, o remate de Leuco. E non chegou a rede da portería do Pontevedra. O disparo cruzado polo lateral dos Somozas. Moi interesante a xogada dos Somozas, porque forzou en primeiro lugar a saída de Capi e o desequilibrio do desmarque de ruptura de Mario Barco, que obrigou a Verdú a pechar a posición de Capi, e a partir de aí quedou aberta a banda dereita, que novamente foi moi ben ocupada, con moitísima inteligencia por un Leuco que estáse a ver que é un xogador que non só defende, sino que ten capacidade para atacar e entender perfectamente o que é o concepto do continuum do xogo, non? Atacar e defender constantemente sen romper ninguna das dúas fases do xogo. Detalle técnico tamén o que deixaba Leuco nese regate que facía na área do Pontevedra, e o remate cruzado a portería marchou fora por pouco. Unha nova boa ocasión por parte dos Somozas neste partido ante o Pontevedra. Insiste o Somozas, quere igualar o marcador no que se adiantou o Pontevedra. Estamos no segundo tempo dun partido no que o Pontevedra vence dende ese minuto 6 do segundo tempo co gol que marcou Borjas. Xogando Somozas, socaron dese córner, recibiu o balón Antón de Vicente disparando a posta, golazo, non poste. O balón que pegou na traveseiro, na escadra da portería do Pontevedra. Xa cantábamos o gol porque semellaba que ia para dentro. Que efecto colleu o balón, ademais é que as nosas cámaras o deberon de recoller perfectamente. Continúa o xogo no campo, imos ver despois a repetición dese lanzamento de Antón de Vicente que sorprendía a propios estranos. Non entrou e se dio segundo disparo os paus da meta ao Pontevedra, que fai neste partido Somozas. Bueno, o disparo de Antón de Vicente foi espectacular. Aí vemos a repetición. O disparo de Antón de Vicente que pega no poste esquerdo a portería de Vicente. Vemos unha vez máis a repetición e semellaba que ia para dentro, pero non, saiu repelido fora da portería. Granate, gran oportunidade, grandísima oportunidade de novo para o equipo de Stili, que segue atacando. Agora quen o intenta é Pablo Antas, a carreira de Pablo Antas, o centro de Pablo Antas, non lle chega Mario Barco. A afección dos Somozas que se ergue dos seus asentos, está a emoción a flor de pel, máxima emoción neste partido no que se adiantou o Pontevedra. Recén comezado este segundo tempo, pero como está a apretar os Somozas, que ademais vai facer cambios. Unha vez máis a repetición dese remate de Antón de Vicente, o poste da meta que defende Vincent. Vai entrar David Añón, retírase Queco Vilariño, pois máis potencial para o ataque dos Somozas neste troco que realiza Stili no minuto 59 de encontro. Pois entra un David Añón que ten sobre todo potencia e gol, que é precisamente o que lle fai falla aos Somozas. E destacar unha faceta, Mario Barco está a gañar todos os duelos
que se están a desenrolar polo aire, non? El quen de gañar e os centrais todos os balóns que hoy envían está a deixalos en disposición de ser xogados en un aspecto, un activo tremendamente importante para o xogo directo que por momentos amos a esas Somozas. Entrou David Añón no campo dos Somozas. David Añón é o máximo realizador do equipo local. Hoxe comezou o partido no banco dos suplentes, pero David Añón con número 14 leva marcados esta temporada 9 goles, 7 suma o seu segundo máximo realizador Mario Barco, que sí que un fixo nesa punta de ataque dos equipos que presenta xornada tras xornada Estili. Presionando agora os Somozas, desfaixe da presión Jacobo, non consegue manter a posesión da pelota o conxunto de Luisito. Caneos agora por parte de Joseba Beitia que marcha aos seus rivais, deixalle a pelota a Antón de Vicente. Antón de Vicente ten que recuar ante a presión que fai Jacobo. Jacobo sabe que pasar desa línea é moi perigoso. Están a ter un problema tremendo os xogadores dos Somozas, porque cada xogador que recibe o balón non está a ter o acompañamento dos compañeiros, e cada vez que queren xogar en corto non poden, vense totalmente solos, e a partir de aí o Pontevedra empeza a apretar a xogada e obriga precisamente a xogar para atrás. Vai facer tamén un cambio Pontevedra. Anxo está preparado na banda para ser o novo home de reemplazo no partido. Primeiro troco no Pontevedra. Lo que lle chega a Borjas, aí está o dianteiro, o autor do gol, que agora mesmo temos no marcador, único tanto. Ollo o balón que lle vai chegar, o balón que buscaba de Borjas, buscando a Hugo Rodríguez, a incorporación de Hugo Rodríguez, pero anticipouse Mandaluni, chegoulle con vantaxe, chegaba con vantaxe a ese envío de Borjas. Pues que entrada aparentemente de Anxo, non? Parece ser que o Pontevedra o que vai buscar é unha maior proxección pola banda esquerda, porque Anxo é un xogador de banda esquerda, seguramente pois ou ben Hugo Saya ou ben neste caso Bello, e Anxo pase a ocupar a posición habitual en él. David Añón, o pase de David Añón, buscando o apoio de Remeseiro, pero o asistente ergueu o banderín para sinalar fora de xogo. Vaise producir ese cambio que avanzábamos no Pontevedra. Retira o terreo de xogo de Hugo Rodríguez e a entrada no campo de Anxo. Hugo Rodríguez con número 11 que marcha do terreo de xogo. Entra Anxo con número 14 no minuto 62 de partido. E vemos a Bello que ven para esta banda. Esperábamos que fose Hugo cambio, porque a verdade é que non estuvo moi afortunado ao longo do partido. Non é que tivese erros, pero non estuvo moi participativo. Non participou moito. Exactamente, o xogo fluiu por outras bandas, por outros foros do terreo de xogo. Pois aí marcha Hugo Rodríguez en presa, porque o Pontevedra manda no marcador. Lembremos, dende o minuto 50 marcou Borjas, respondeu os Somozas pois con ataques continuos e con ese disparo de Antón de Vicente ao poste, pero sen conseguir éxito, sen conseguir a meta final do gol. O conxunto local gaña o visitante por 0-1 con ese gol, como dicimos, de Borjas. E os Somozas que o vai seguir intentando. Recupera agora a pelota o Pontevedra. O Pontevedra a presión dos xogadores dos Somozas. E Pablo Antas que envía a pelota fora. Vai ser saque de banda a prol do equipo granate. E Anxo, que se non me equivoco, é un xogador do Barbanza, non? Esa canteira inagotable de Ribeira. Exactamente. Canteira inagotable de xogadores en Galicia que ano tras ano pois ofrece unha productividade e unha calidade tremenda. E dende aquí pois hai que felicitar a todos os adestradores de fútbol base e a todas as persoas que teñen a capacidade para atopar estes xóvenes valores que sempre están a alegrar as tardes de fútbol en Galicia, e sobre todo a un compañeiro que penso que ten un traballo escuro ao longo da súa trayectoria, como é Pepe Cores en Ribeira, que sempre fixo un traballo de captación excelente. Anxo que destacou no Vilalonga de Gavi Leis, que pasou tamén polo Boiro, e que co Pontevedra pois aí está sumando os seus minutos de xogo no Pontevedra de Luisito. Ollo este balón que centraba Remeseiro. O balón que segue na área do Pontevedra, ten que afastar o perigo precisamente. Anxo recolle a pelota, disputa con Leuco, a ver que engaña a carreira, reclama falta Anxo. Leuco fíxose coa posesión da pelota e quería combinar con David Añón, pero o xogador recén entrado no campo acaba cedendo o balón ao Pontevedra. Vemos que os duelos individuais con Leuco teñen unha
un factor contraproducente que sempre resposta a calquera situación en calquera circunstancia e inclusive ten unha capacidade para asustar o erro tremendamente hábil e sobre todo porque é moi rápido e ten clarividencia para entender o que está a facer. Destacado partido hoxe do lateral dereito do Somozas, o traballo de Leuco na tarde de hoxe. Hai falta agora, reclaman a falta e o árbitro vai amosar o primeiro cartón do partido. Primeiro cartón que recibe neste caso o Bello por esa falta cometida sobre Pablo Antas. Primeiro cartón do encontro para o número 7 do Pontevedra. Asustando un pouquiño as pequenas contas pendentes que tiveron na primeira parte. Así, esa primeira pequena lea que tiveran no primeiro tempo. E que conclúe agora con este cartón amarelo para Bello. Primeiro cartón amosado no partido no minuto 65. E ollo a falta que vai botar Antón de Vicente. Case todos os seus compañeiros preparados para a posibilidade de rematar na área. O balón que colga Antón de Vicente queda curto, peiteaba David Añón. Recolle Leuco. David Añón pelexando pola pelota. David Añón mira a portería, disparo directamente a porta. Recolle Vicente. Disparo de David Añón, máis ou menos dende a mesma situación que ocupaba Antón de Vicente na ocasión clara deste segundo tempo. David Añón neste caso atopa co porteiro visitante co Vicente. Aí recolle a pelota o gardameta do Pontevedra. Os golpeos teledirixidos á escadra esquerda da portería de Vicente. Esperemos que algún destes entre, porque será o gol da xornada. Pois o recolleremos perfectamente coas nosas cámaras. Ollo agora de novo a David Añón. David Añón e o remate a porta de Pablo Antas. Os Somozas que iguala o partido. Láianse os xogadores do Pontevedra. Non agardaban, pero o certo é que puxeron demasiadas facilidades nese remate de Pablo Antas. O centro de David Añón. Aí está Vicente. Todos os xogadores do Pontevedra falando co árbitro, queixándose da posición do xogador no remate. As queixas dos xogadores do Pontevedra, o árbitro madrileño que din que non hai ningún problema, ninguna acción antirregulamentaria nese remate de Pablo Antas. O gol que subiu o marcador para poñer a igualdade. Imos ver a repetición desa acción. Claro, hai falta, reclaman a falta sobre Pablo. E aí chega Pablo Antas dende atrás. A falta de David Añón sobre Pablo e o que reclaman os xogadores do Pontevedra. O certo é que o gol subiu o marcador e chega o segundo troco no equipo visitante. Retírase Bello e entra Mourinho. Veremos porque seguramente este cambio implique pues, un pequeno axuste no medio do campo e a ver onde se sitúa. Bueno, pois despois desas claras oportunidades que tivo Somozas, finalmente igualan unha acción un tanto polémica por esa falta que reclama o Pontevedra, por esa posible falta de David Añón sobre Pablo. Sí, hubo un empurrón por detrás de David Añón que lle permitiu cadrar o balón e despois sí que hai que darlle mérito a ese golpeo de exterior ca perna dereita que puxo o esférico na cabeza de Pablo Antas. De Pablo Antas, que tamén sorprende na entrada dos seus rivais, pero a posibilidade desa falta previa sobre Pablo. Era o que reclamaban os xogadores do Pontevedra. O árbitro mandaba continuar a xogada e tampouco aceptou, obviamente, as protestas despois do gol. Pois xa é casos contados os que os árbitros pois poidan mudar unha decisión tan importante como a consecución dun gol. Vemos que o Pontevedra pois cambiou os seus dous flancos. Mourinho pasa a ocupar a posición de Bello neste caso. Veremos a ver como fan os axustes posteriores, pero de partida parece que Anxo pola banda esquerda e Mourinho pola banda dereita serán os que se encarguen de desenvolver o seu traballo nos flancos do equipo do Lérez. E aí está esa acción a balón parada prol do conxunto granate, que pode adiantarse de novo no marcador. Lembremos, empate a un gol neste segundo tempo. Están a chegar os goles no partido. Balón que tocaba o Pontevedra, tocou aí, errou Jacobo a hora de recollelo e ollo contragolpe dos Somozas que non progrese. Houbo de novo un erro. Imos ver de novo a repetición desa acción que precede o gol. Esa falta que reclama Pablo. David Añón continúa a xogada e o remate de Pablo Antas que supera, que
se adianta aos seus rivais. O certo que nese momento a celebración, ademais, que sorrindo de Pablo Antas cara ás cámaras da Televisión de Galicia, e xusto no remate de Pablo Antas os seus compañeiros, os xogadores do Pontevedra non están a reclamar a falta, e despois cando se incorpora Pablo, cando vai falar Pablo, o defensa cara ao árbitro, e cando os seus compañeiros pois apoian, secundan esa decisión. Hacen un pouco estrana agora con Remeseiro porque o auxiliar levantaba a bandeira e pitaron algo estrano porque non sabemos o que aconteceu. Pois o balón para o Pontevedra, carreira de Jacobo, ollo Antón de Vicente que entraba con toda aí con Jacobo. Balón que marcha fora de banda. Vamos. Antón, ayúdale. Ayuda, pero otro más. É que aquí non podemos ver. Dende a nosa posición e das nosas cámaras, pero pola posición dos xogadores. Sí, parece banda porque vai ser Miguel López aquí. Aí está. Miguel Oureiro que sacou xa esa pelota, e de novo saque de banda prol do Pontevedra. O partido que se aposentou un pouquiño despois deste empate, calmouse un pouco e esperemos que volva a coller un pouquiño máis de ritmo e de velocidade, que os xogadores volvan a mostrarnos o camiño deste fútbol dinámico que estamos a ver aquí no Manuel Candón. Tentaba facer Miguel Oureiro ese centro, balón volve a marchar fora da banda. E de novo Miguel Oureiro será quen execute este saque. Agora vai tentar colgar o balón care a área. Aí está Jacobo. Miguel Oureiro con Jacobo, de nova presión de Pablo Antas. Aí está Antón de Vicente tamén recuperando para David Añón. Ollo agora o contragolpe dos Somozas. David Añón con Joseba Beitia, ten por diante a Mario Barco, tamén a Leuco. Aí recolle o camerunés na banda dereita dos Somozas, ten que recuar Leuco ante a presión de dous rivais. E aí está Juan Rodríguez. Non está a tomar decisións correctas nos contragolpes o Somozas. Nesta banda esquerda estaba Pablo Antas completamente só. Cada vez que teñen que dar o pase definitivo para concretar o contragolpe están a elixir a opción menos útil. Eso pois condiciona un pouquiño o resultado final da xogada. Antonio con Remeseiro, Pablo Antas, ollo David Añón é potencia e gol, xo dicíamos cando entrou no campo. Reclama agora falta e vai ser o segundo cartón amarelo do partido, segundo que recibe un xogador do Pontevedra, neste caso Pablo. No minuto 72 de encontro, número 4 do Pontevedra. Pablo recibe cartón amarelo, antes ao recibira o número 7 Bello, que xa non está no terreo de xogo. Dous cartóns amosados no que levamos de encontro en 72 minutos. E vai ser falta que favoreza o equipo de Stili. Antón de Vicente, ollo remate Antón de Vicente, deixa o balón para que sexa Remeseiro quen combine con David Añón, xogada ensaiada do Somoza, remate de Antón de Vicente de novo a portería. O balón que volvía a coller algo de efecto, pero agora sí que o recolleu sen problemas Vicente. Moi bo axuste defensivo do Somozas agora, que volve a ter o balón e desbaratando esa contra. E o papel de David Añón, que está revolucionando un pouquinho o traballo ofensivo do seu equipo e provocando pois certa controversia no traballo defensivo do rival. Vai se producir o último troco no Pontevedra. Luisito que esgota os cambios. Vai marchar do campo Jacobo, o número 10, e entra Pedro García, con número 15. Pedro García, un xogador, un centrocampista con moitísimo peso específico no colectivo de Pontevedra, e veremos a ver como é a súa influencia nestes momentos finais do partido, porque o Pontevedra evidentemente terá interés de sacar máis rendimento que este empate. O balón xa está en acción de novo. Antón de Vicente, Antonio López que o enviou fora. El saque de banda que vai ser agora para os Somozas. Aí está Marco Remeseiro. Non ten moitas opcións de saque, ten que xogar o balón en longo para buscar unha segunda opción e
e tratar de evolucionar a xogada de outro sitio, pero a consecuencia final é a perda do balón. A pelexa agora de Mario Barco por facerse coa pelota e sinalada como falta polo colexiado madrileño. Falta que vai sacarse ao defensa central Pablo. Pablo ergue a cabeza, buscando os seus compañeiros preto da área dos Somozas. A eles vai o balón, vai no recoller Mourinho, aí está Mourinho. Anticipase agora Pablo Antas nese intento de combinar dos xogadores do Pontevedra que van sacar xa de banda, moi preto da área do equipo local. Moitas imprecisións neste intro do partido, moitos erros nos pases, moitos erros nos controles, moitísima xente moi activada para o traballo defensivo, pero moi pouquiño lúcida para desenrolar unha acción ofensiva de mérito. Agora que favorece o equipo local. Estamos con empate a un gol nas Somozas. Estamos no minuto 75 de xogo. Restan 15 minutos. Decide engadir o árbitro a un partido que se está a mostrar vibrante desde que comezou nunha primeira parte de homenaxe futbolístico, nun partido bonito tácticamente, nunha segunda parte con goles. E ollo a Leuco que deixaba o balón atrás, non chegou ningún compañeiro para tentar rematar. O remate agora sí que probaba fortuna Juan Rodríguez, petou nun rival, recolle Antón de Vicente, toca Pablo Antas e finalmente vai recuperar Mourinho para Pontevedra. El Eco, pois, recordándonos a enorme influencia que teñen estes laterales dereitos ofensivos e facéndonos lembrar a antiguas lendas como Cafú, como Josimar ou como o propio Junior, xogadores brasileños con unha tendencia ofensiva netamente clara, e en este caso, pois, Leuco tendo unha influencia tremenda no partido desde o lateral dereito, que non iba a decir. A caída, agora sinala o árbitro, a caída de Borjas. Protestan os xogadores dos Somozas nesa acción que sinalou o xuiz asistente. Aí vemos a Borjas, como pode quedarlle o pé atrás tocar en Pablo Antas, que se queixaba malia todo desa falta sinalada. Falta perigosa, a pronto Pontevedra. Ollo porque nesta acción pode acabar o equipo de Luisito seu segundo gol do encontro. Mandaluniz, aí vemos atento a Mandaluniz, o porteiro local, colocando os seus compañeiros para esta falta, que están preparados para un posible lanzamento tanto Verdú como a Mourinho. Achegase tamén Anxo. E a ver quen é o responsable de executar este libre directo. Finalmente remate que probaba fortuna foi Anxo, pero petou unha barreira disposta polo Somozas en Joseba Beitia. Un protocolo incorrecto, moi previsible, non? Estaban aí decidindo quen iba a golpear, pero as alternativas eran múltiples e le hicieron o golpeo directo, pero non se hubo. Non conseguiu aproveitar o Pontevedra esta acción a balón parado. A pelexa agora nesa zona do campo. Temos nesa acción, hai caída, agora esbarou Antón de Vicente cando tentaba controlar a pelota. Vai recoller Miguel Loureiro, xa internada, adiántase Mandaluniz, ante internada de Pedro García na área dos Somozas. Marcos Remeseiro consolidando a súa posición de lateral izquierdo, xogador que tiña sempre unha proxección ofensiva moi clara, e que nesta tempada estamos a amosar unha grande capacidade adaptativa. Oye, agora recupera o Pontevedra Borjas. Borjas combinando con disparo. Disparo a porta de Alex Fernández, que recolle Mandaluniz. A oportunidade que tivo de novo o equipo de Luisito. Cando estamos no minuto 79 de xogo, a ocasión pro equipo visitante que quere. Nestes últimos minutos estamos vendo como está cerca de conseguir de novo adiantarse no marcador, apretando o Pontevedra. Veamos os dois conxuntos partidos en tarefas defensivas en moitos momentos. Vemos que o Pontevedra queda ca línea de 4 máis que ben presas, e pola contra, pois o Somozas por momentos tamén queda cos 4 defensas e os dos mediocentros, Antón de Vicente e Mateo García. O duelo aí agora entre Anxo e Leuco, con vitoria unha vez máis pro camerunés.
E o novo troco no partido, neste caso unha nova sustitución que se realiza no Somozas. Polo de agora se vai realizar un cambio Stili. Agora retira do campo a Pablo Antas. Aplausos para Pablo Antas por parte do público local, que se pon en pé tamén para despedir o capitán do equipo Pablo Antas, que se retira para que entre Pedrosa, Dani Pedrosa, dos moitos futbolistas cedidos polo Lugo esta temporada no Somozas, que está a dar tamén un bo rendemento. Se cadra con menos minutos dos que agardaba, pero pola súa posición hai moita máis competencia, e que no que levamos de temporada pois xa conseguiu un gol dende a súa cesión no mes de xaneiro, a súa chegada ao Somozas. Sí, un xogador moi xoven, ¿no? Xogador de Ribadeo que fixo a súa incursión na segunda B no mercado de inverno e que habitualmente desenvolve a súa tarefa no sector izquierdo da ataque do Somozas. É un xogador con moitísima proxección, donde o Lugo pois está intentando darlle minutos e fogueo, porque se prevé que teña certo protagonismo futuro na entidade do Miño. Pois foi escollido por Stili para ser o segundo sustituto, o segundo cambio no equipo local. Ainda quedan no banco dos Somozas Adri e tamén Quique Cubas. No Pontevedra, Luisito xa esgotou os seus cambios, coas entradas de Anxo, de Pedro García e de Mourinho, que xa están no terreo de xogo. Baixou o ritmo neste segundo tempo en relación á primeira mitade, un xogo máis de contacto, máis directo. Oye, esa falta que Puiques estivo de rematar a porta Juan Rodríguez. Decíamos que estaban a xogar un fútbol un poquinho menos combinado, menos coherente cas potencialidades dos xogadores que están no terreo de xogo. No primeiro tempo vimos como Antón de Vicente levaba a manisa perfectamente dos Somozas e como Jacobo levaba o seu traballo parecido no Pontevedra, pero bueno, neste segundo tempo están a buscar sobre todo a sorpresa nos envíos en longo, sacando partido a un Mario Barco que sigue loitando, mentres que o Pontevedra por momentos baixou a intensidade do seu xogo ofensivo a partir do gol. Pois así estamos achegándonos ao remate deste partido. Agora minuto 82, os puntos aínda en xogo, aínda en disputa, polo de agora co reparto con ese empate a un gol que temos no marcador, pero ambos os dous equipos queren sumar de 3 en 3 para manter as súas ambicións de meterse nos postos que clasifiquen para disputar a Copa do Rei a vindeira temporada. Accións agora de Joseba Beitia, aplaudidas polo público, pero que finalmente despois desa falta que sinala o colexiado en contra do Pontevedra. Falta que vai poñerse en xogo. Balón que vai poñerse en xogo o equipo local. Saca Joseba Beitia, peitea Mario Barco, buscaba o seu compañeiro Pedrosa, que recentemente entrou no terreo de xogo. E o balón que se lle escapou o xogador local vai ser saque de portería para o Pontevedra. Joseba Beitia, que está a tener moito protagonismo no traballo de medio campo dos Somozas e que está tentando de enlazar o xogo sobre todo con Mario Barco, pero esta segunda parte non está tendo moito éxito. O salto agora entre Alex Fernández e Mateo Garcías, que remata co balón fora de banda, que favorece o Pontevedra. Vaise facer o último cambio nos Somozas, que vemos que se está preparando para entrar no campo é Quique Cubas. Polo tanto, máis mordente ofensiva no equipo de Stili, oxigenar ese ataque. Ambición máxima nos dous equipos. Se queren manter esos obxectivos neste resto de temporada, pois os empates pouco lles van a axudar, non? Sí, este resultado non facilita en absoluto o cumprimento dos obxectivos de acercarse a posicións de Copa del Rei. E obviamente, neste caso, Stili ten a oportunidade de incorporar un xogador como Quique Cubas, un dianteiro de peso, moi incisivo e que se acomoda perfectamente á realidade do xogo que está a facer o equipo nesta segunda mitade. Veremos a ver quen é o sacrificado neste caso. Pois Quique Cubas preparado xa na banda para entrar no terreo de xogo. Hai que agardar que o balón marche do campo. Antes vai se executar esta falta a prol do equipo local. Ollo Antón de Vicente. A falta que bota Antón de Vicente colgando o balón á área. Saltou Mario Barco, despexou a defensa do Pontevedra. E ollo o Pontevedra porque xa sai no contragolpe Anxo que busca o seu compañeiro Borjas, pero aí recollía
Antón de Vicente para os Somozas. Exemplar Antón de Vicente nas vixiancias, exemplar no seu posicionamento táctico defensivo e sempre atento a ocupar posicións relevantes, posicións de zona activa del xogo cando os centrais están fora de lugar. Toca Leuco para David Añón. Perdón, para Mateo García. A incorporación de Mateo García por banda e hai falta de Kevin Presa. Agora que o balón marchou. Oye, porque vai ser atendido, non ten problema Mateo García. E aproveitando esta situación vai se producir ese troco que avanzábamos no Somozas. Vai entrar no terreo de xogo Quique Cubas. E a ver quen é sustituído, pois Mario Barco. Home por home, recuperar a súa mesma posición. Grande traballo de Mario Barco. Todos os duelos que tivo cos dous centrais do Pontevedra saiu moi airoso e incluso moito deles victorioso. Desgraciadamente o que lle faltou foi o gol. Pois Quique Cubas que entra no terreo de xogo e marcha. Aí o ven a Mario Barco. Retira o dianteiro dos Somozas que non conseguiu o gol, pero a piques estivo de conseguilo. Lembremos o seu remate ao poste nos primeiros segundos de encontro. Mario Barco tivo nas súas botas a oportunidade de adiantar os Somozas nesa clara oportunidade na que pegou no poste e despois dun traballado partido no minuto 86 descansa Mario Barco e entra no terreo de xogo Quique Cubas tentando buscar esas últimas opcións, tentando espremer as últimas opcións que poida ter os Somozas neste partido no que estamos xa no minuto 86. O Pontevedra tampouco se conforma co empate. Aí está o equipo granate buscando tamén as súas opcións de facerse cos 3 puntos. A pelexa Mourinho non consegue facerse coa pelota. O equipo del Luisito traballa agora os Somozas en funcións ofensivas. David Añón con Capi, o pase buscando, toca Pedrosa. Olla Remeseiro, balón de Remeseiro que petou o defensa Miguel Oureiro. Que vai ser saque a prol dos Somozas. Aí está Antón de Vicente preparado e case todos os seus compañeros agardando unha posibilidade de rematar. Despexa o Pontevedra, balón que vai sair pola outra banda. Tan só Leuco agardando aquí como peche. Agora muda a súa posición con Antonio López. Se ocupan os seus postos os dous centrais dos Somozas, mentres Leuco diríxese o camerunés a executar ese saque de banda prol dos Somozas. Leuco colgando o balón á área, toca de cabeza, remate de Quique Cubas, despois dese peiteado, ese toque de cabeza de Pedrosa. O intento de Quique Cubas que non fructificou e agora o balón sae fora de banda. Dio xuiz asistente que a prol do Pontevedra. E os Somozas apretando nestes últimos minutos, presionando moito, e vemos, pois, en este caso a Pablo no chan, porque con problemas. Sí, foi un golpe, unha patada de Quique Cubas, penso, cando intentou rematar esa acción e atopou uno por diante. Aí vemos a repetición desa acción que estás comentando, no intento de rematar de Quique Cubas, dalle coa bota na perna. Aí eses xestos de dor do xogador do Pontevedra que malia todo xa está recuperado. Pablo xa sobre o terreo de xogo e Anxo que recolle para Pontevedra. Anxo con Leuco, continúa coa pelota Anxo, conseguiu esta vez evitar a Leuco, pero cando quería buscar a Mourinho que atopou foi o balón fora do terreo de xogo. Sí, pero botou uno fora de zona e Leuco pochou o seu espacio e obligou a xogar cara adentro, en donde non tiña máis alternativa que devolver o balón á banda dereita para que Mourinho tentase penetrar por ese lado. Estamos no minuto 89 de partido, en breve coñeceremos cantos son os minutos que engade o árbitro a este encontro. Estamos chegando a recta final co empate a un gol. Lembremos, adiantouse o Pontevedra neste segundo tempo no minuto 51 co gol de Borjas. Empatou os Somozas no 77 co gol de Pablo Antas. E agora pois estamos a vivir momentos de incertidume que se dirimirán en función da valentía de calquera dos dous equipos. Isto é como a película argentina, non? Tempo de valientes, serán eles os que teñan que pôr o punto sobre aí se queren sacar os 3 puntos no partido.
Saque de banda para o do Pontevedra. Aí está Luisito Ocarón do seu xogador. O pelota que se disputa no medio do campo. Di o árbitro que hai falta para o do Somozas. Vai se cumprir o minuto 90. Pode ser unha das últimas accións do partido, que aínda vai ter 3 minutos máis. 3 minutos é o tempo que decide engadirlle o árbitro a este encontro. 3 minutos dos que pode sair aínda ouro entre estes dous equipos. Antón de Vicente, balón de Antón de Vicente colgado a área, despexa de cabeza o defensa central Pablo. Balón que se lle foi cara ao fondo, polo tanto saque de esquina perigosa prol dos Somozas. Veremos a ver, porque isto é unha O oportunidade cabreo de importante. Luisito que vemos nas imaxes por ese despexe que lle saiu a Pablo. Perdón, Alex. Sí, decíamos que esta pode ser unha das oportunidades importantes e Luisito enfádase porque non se pode conceder un córner neste minuto. Ese saque de esquina que xa bota Antón de Vicente, ollo a acción dos Somozas, aí a caída dos xogadores de Capi, que xa se Capi ademais aí ten problemas con Antonio López. O árbitro sinalou esa falta do xogador local. Vamos ver a repetición. De que Antonio entrou con todo, Chega. empurrou uno, claro. Chegaba Antonio por detrás, aí se empurrón sobre Capi e a falta que sinalou o árbitro, as queixas de Capi. E vai ser saque de porta para Vicente, o porteiro do Pontevedra, cando estamos xa en tempo engadido no campo. Manolo Candocia. Saca de banda Leuco para os Somozas, ollo ataque neste caso de David Añón. Añón non consegue centrar, pero consegue ese saque de banda de novo pro equipo local, esgotando os minutos o equipo de Stini, buscando o seu gol. O Pontevedra sufrindo nestes últimos instantes de encontro. Leuco colga o balón na área, toca de cabeza Anxo, despexa o perigo. O Pontevedra quería afastar o perigo da súa área. Ollo a carreira agora. Vai recuperar Antón de Vicente, combina con Mandalunis. Mandalunis envía o balón en longo, buscando os homes máis adiantados. De novo Antón de Vicente, aí está en todas partes Antón de Vicente, donde a ubicuidade nun terreo de xogo teno o futbolista vigués. Láiase agora Quique Cubas, continúa o xogo. Antonio López, a carreira Antonio López, saca o balón de diante das botas a Borjas. Saca o balón agora Vicente, Quique Cubas que presiona o porteiro visitante. O balón que vai sair fora de banda. Última oportunidade, neste caso pro Pontevedra. E quería sacar rapidamente Pedrosa, pero o árbitro dille que o balón é para o Pontevedra. Pide calma o árbitro nestes últimos instantes de encontro. Estamos xa co tempo regulamentario cumprido. Cumpridos eses 3 minutos que decidiu engadir o árbitro, estamos no minuto 93 de encontro. A carreira agora Marco Remeseiro queixase da acción de Mourinho e o árbitro xa non dá pé a máis. Remata o partido con este empate entre Pontevedra e Somozas. Os dous goles que chegaron no segundo tempo. Os saúdos entre os goles entre os dous adestradores, entre Stili e Luisito. Falábamos da necesidade de ambos os dous equipos de facerse cos puntos que lles permitan nesta recta final da temporada a aspirar a un posto de Copa. Co empate, co reparto de puntos, pois esas opcións pois se quedan un pouco reducidas. Imos ver se podemos falar con algún protagonista para coñecer como valoran este empate tralo partido disputado aquí. Ese empate cos goles marcados no minuto 51 por Borjas, no 67 por Pablo Antas. Alex. Sí, a verdade que foi un partido que podemos considerar un empate xusto. Pontevedra adiantouse no marcador cunha boa acción de Borjas, sobre todo unha xogada tremenda de Jacobo. E no segundo tempo pois tamén empatou o Somozas cunha acción lixeiramente polémica pola acción do xogador do Somozas, neste caso Añón, e un remate inapelable do capitán Antas, non? Penso que o empate é xusto, acadaron un punto cada un, que os alonso un poquinho do seu objetivo primigenio, que acceder á Copa do Rei, e esperemos que ao longo destas últimas jornadas que quedan
se san quen de poder acceder ao número de puntos necesarios para que ese objetivo de competir a Copa do Rei o ano que ven poida ser unha realidade. Destacar a nivel individual nos Somozas o papel trascendental de Leuco, unha grande incidencia no xogo desde o lateral dereito e, como decías ti, Patricia, sí, o don de ubicuidade dun xogador como Antón de Vicente. Pola contra no Pontevedra, un grande papel de Jacobo, un grande papel no medio campo tácticamente de Kevin Presas e destacar tamén a loita tremenda dos dous centrais co xogador Barco que tivo en vilo a defensa do Pontevedra en todo o partido. Bueno, podemos falar xa cun dos protagonistas do partido. Estamos con Pablo Antas, protagonista ademais de Breno Dereito, con ese gol que conseguías para os Somozas para empatar o partido. Como valorades este punto, Pablo? Bueno, eu creo que un punto bo, pero sabíamos que era unha oportunidade boa para alcanzarnos na clasificación. Eu creo que xa están feitos, pero era unha boa oportunidade para sumarnos a ese tren que leva 51 puntos, pero non puido ser, un puntiño máis e a seguir hasta o final. Partido bonito, o que vimos hoxe aquí, non? Sí, eu creo que un partido moi intenso, saímos moi ben, eu creo que ao principio fomos superiores os primeiros 20 minutos, despois, eu creo que eles tamén foron asentando pouco a pouco no terreo de xogo e, foi un partido moi disputado, eu creo que é bonito de ver. Polémica no teu gol, contanos como foi esa acción, que xa reclamaban falta de David Añón antes do teu remate. Non sei, eu creo que pugnaron, puxoulle un pouco, pero creo que era carga legal hombro con hombro, fixo co balón e entrou e foi gol. Non sei. Quedan agora 3 partidos de Liga e ademais tocavos disputar 2 máis ainda aquí. Non, quedan 4 partidos, 3, quedan 2 aquí na casa ainda por disputar, a tentar sacar petróleo. Aquí tanto se vos resisten os puntos aquí, a ver se sacades petróleo nesta recta final. Sí, foi un pouco o noso tendón de Aquiles, non? Os partidos na casa este ano, ahora mira, quedan 2 partidos aquí para poder brindarlle algún triunfo á afición daqui a final de ano e, disfrutar, que eu creo que a temporada é moi boa. Moitísimas grazas, Pablo. Noraboa por ese gol, por ese empate que conseguiu o Somozas. Seguimos ver tamén de falar con algún dos protagonistas do Pontevedra, que xa se retiran casi todos os xogadores do terreo de xogo. Mentre se retiran, ponte aquí, sí, tamén o goleador do Pontevedra. Falamos xa con Borjas. Como valorades este punto? Viñades a por os 3 puntos aquí a Somozas tentando loitar nesas primeiras posicións para a Copa do Rei. Un punto, como vos sabe, un punto. Sí, nos vamos a casa con la sensación de que perdimos 2 puntos porque nos pusimos por delante en el marcador, hicimos lo más difícil y cuando teníamos el partido dominado, yo creo que en una jugada desafortunada el árbitro se equivoca y nos vamos a casa con eso, con la sensación de que perdimos 2 puntos. Reclamabades esa falta, ¿no?, de David Añón. Sí, yo creo que había empujón a Pablo por detrás, pero el árbitro no la pita. Aún así, yo creo que el equipo hizo méritos para conseguir algún gol más en alguna contra, pero seguir trabajando, que faltan 3 partidos. Borjas, un partido moi bonito o que nos deixastes hoxe aquí, partido moi disputado na primeira parte sen goles. Se cadra, faltouvos nese primeiro tempo un pouco máis de intencións ofensivas. Estiveches pasando o primeiro tempo con moi poucos balones, non recibías. Sí, nos costó entrar en el partido, hasta el minuto 20 prácticamente no nos acercamos al área del Somoza, pero como te digo, yo creo que hicimos un muy buen partido. Es verdad que el último pase nos faltó meter gente en el área, crear un poco más de oportunidades, pero como te digo, la primera que tuvimos la metimos y nos faltó enfriar un poco más el partido quizás, pero non sei. Borjas, só vos quedan agora un partido fora da casa ante a Cultural Leonesa, partido máis que pode ser clave na loita por eses 6 primeiros postos, 2 partidos da casa, 3 partidos en total para lutar por esas posicións de casa. Sí, yo creo que lo más importante es sacar los partidos de casa, que es donde quizás en la segunda vuelta estamos fallando un poco más, y centrarnos en el Valladolid, que si somos capaces de sumar los 3 puntos, después nos la jugaremos con el Burgos y la Cultural Leonesa por ese puesto en la Copa del Rei. Moitísimas grazas. Sorte para o Pontevedra, xa non quedan protagonistas no terreo de xogo das Somozas, así que dende aquí vamos despedir con este empate a un gol entre a Unión Deportiva Somozas e o Pontevedra. Lembremos goleadores, por caso que acabamos de entrevistar, e Pablo Antas tamén, os 2 protagonistas que falaron, e nos despedímonos xa dende este campo co empate a un gol entre a Unión Deportiva Somozas e o Pontevedra Club de Fútbol. Moitas grazas, Patri. Empate a un entre 2 equipos que xa tiñan os deberes feitos e que buscan acabar a temporada do mellor xeito posible. Imos